Bo día a todos e a todas. Imos a comenzar o pleno ordinario de decembro do 25 co primeiro punto, a aprobación da ata anterior. Algúnha intervención? Se non hai intervención, se apróbase por unanimidade. Pasamos á parte resolutiva. Punto 2, proposta de aprobación de facturas sin previa tramitación. Señor secretario, ten a palabra. A ver se hai dictamen da comisión. No, tú daño. Moitas grazas, señor presidente. A Comisión de Economía e Facenda Especial de Contas, sesión ordinaria do día 5 de decembro de 2025, en relación á proposta de aprobación das facturas en previa tramitación 2025 FAT-TRAC 1153, dictaminou favorablemente esa proposta cos votos en contra, señoras concelleiras do Grupo do Partido Popular e a favor dos restantes 5, do Bloque Nacionalista Galego e do PSG da PSOE. Moitas gracias. Hai intervencións? Non chavira. Señor González Carballo, como non, ten a... Bos días. Para decir que se celebrou na Comisión de Facenda, efectivamente, foi aprobada este recoñecemento de unha factura. Decir que, como se celebrou con antelación, porque a previsión do pleno era para o día 10, pois o mismo día 10 entraron tres facturas máis, que son en concreto o que ven no punto seguinte, pero xa me adianto e xa falo tamén del. Pois unha delas é por traballos no Pazo por 4.146 euros, outra é a regularización dos seguros de vehículos de altas e baixas, que son 129 euros, e por último, a terceira sería suministro de gas á Casa de Cultura de Lérez, tres facturas que suman a cuantía total de 66,92 euros. Entón, estas son as outras tres facturas que non puderon ir á comisión porque se estaban tramitando e porque se celebrou a comisión antes da data que correspondía. Moitas gracias. Vale. Sometemos a votación os dous puntos, entón. Non, tens que ratificar a urxencia. O outro punto da factura requiere ratificación da urxencia. Pois ratificamos a urxencia, señor Fuentes, e sometemos os dous a votación. A votación é a mesma. Votos en contra. 10. Abstencións ningunha. Votos a favor 14. 13. Tamén falta 13. Apróbase por maioría. Sometemos ao seguinte punto, punto número 4, proposta de aprobación do inventario de bens e dereitos do Concello de Pontevedra a data 31 de decembro de 2022. É correcto isto? Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión de Economía e Facenda Especial de Contas, sesión ordinaria do 5 de decembro de 2025, dictaminou favorablemente por unanimidade a proposta de aprobación do inventario de bens e dereitos do Concello de Pontevedra a data 31 de decembro de 2022. Moi ben, pues, alguna intervención? Señora Villaverde. Grazas, señor alcalde. Moi bo día a todos e a todas. Bueno, como saben, trouxose aquí aínda en xuño deste ano a aprobación do inventario de bens e dereitos deste Concello completo en xuño deste ano, e daquela xa nos comprometíamos a seguir traballando para avanzar na actualización e na posta ao día dos anos que quedaban por diante, e a iso responde este punto da orde do día, aprobar a actualización e, polo tanto, modificación deste inventario con data de 31 de decembro de 2022, un traballo que nos permite, coa nova incorporación de bens mobles, inmobles, vehículos, camiños, cesións, etcétera, créditos, todos os valores que traemos aquí actualizados permítenos un traballo moito máis eficiente por parte dos diferentes servizos, toda vez que se incorpora o novo sistema informático, a aplicación GPA, a que acceden o resto de servizos e que nos permite tamén traballar man a man
co órgano de xestión orzamentaria e contabilidade para seguir avanzando nunha administración máis eficaz e máis áxil. Polo tanto, que traemos hoxe aquí esta modificación no que a actualización de bens e dereitos supón un incremento patrimonial neto respecto ao exercicio 2021 de 142.680.259,82 euros. Con respecto a isto, simplemente me queda decir que quero agradecer en nome do Goberno municipal o traballo feito por todos os servizos implicados, a súa axilidade, igual que dixo o secretario no seu informe, e o traballo que teñen por diante, especialmente o órgano de xestión orzamentaria e, como non, o servizo directamente implicado, que é o Servizo de Patrimonio, que van a seguir traballando, estou segura, coa mesma axilidade no ano que ven, no que temos pensado xa actualizar os 3 anos que nos quedan por diante para estar co inventario de bens e dereitos totalmente ao día. Así que, nada, traemos esta modificación e espero contar, igual que na comisión, co voto favorable de todos os grupos municipais. Moitas grazas, señora Villaverde. Alguna intervención? Se non hai intervención, sometemos o punto a votación. Votos en contra, ningún. Abstencións, ninguna. Votos a favor, 23, apróbase por... Jesús, sen falta. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 5. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para a elaboración do primeiro plan estratégico para previr, detectar e disminuir a soidade non desexada en persoas maiores, e hai unha emenda do Grupo Municipal do PSDG-PSOE. Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Esta proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para a elaboración do primeiro plan estratégico para previr, detectar e disminuir a soidade non desexada en persoas maiores foi dictaminada favorablemente con 4 votos, a favor, 4 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular e abstención 5, 3 concelleiros do Grupo Municipal do BNG e 2 do Grupo Municipal do PSDG-PSOE. Entón, aprobouse por maioría. Sinalar que neste caso hai unha emenda do Partido Socialista en relación a isto. Veremos despois a emenda porque non está claro os destinatarios. Planteamos o secretario xeral do Pleno hasta que punto se pode votar dependendo dos destinatarios. Se a idea é suprimir persoas maiores, considera que é sustitución, como está comentando José Luís, e se a idea simplemente que non se exprese, pois sería distinto. Foi o que me plantea José Luís a efectos dese ámbito nunha votación. Me entendeches? Quero dicirte, se a idea é que se vaya máis colectivos que as persoas maiores, consideran que sería sustitución, co cal non se pode votar. É o que me plantea José Luís. Se a idea é simplemente que non figure esa mención de persoas maiores, que a finalidade é seguir mantendo, pero por razones, digamos, estéticas non figure esa expresión, si se admitiría. Perdón? Pero que a idea é que se dixe as persoas maiores, simplemente. Foi o criterio que me transmite. Foi o que se falou con Silvia, De todas maneiras, ainda non empezamos a discusión. No, pero estou falando da emenda, pero digo por efecto de votación. Pero que diga o ponente... Bueno, pois que diga primeiro. Vale. Vamos a dar a palabra ao ponente primeiro, non? A propoñente. A ponente. A ver. No, dalle o botón primeiro. Moitas gracias. Señora Junco Martínez, ten a palabra. Buenos días, alcalde. Esto es una enmienda clara de sustitución en base del informe del secretario. Cambia el sentido de la moción, con lo cual nosotros, bueno, no estamos de acuerdo. Bueno, pero ahora vamos a discutir el tema y luego discutimos el tema. Claro. No. Vale. Bueno, pues buenos días de nuevo. Hoy traemos esta moción que tiene como finalidad mejorar la vida de las personas que viven solas en Pontevedra
y con este objetivo planteamos la elaboración de un plan para prevenir, detectar y disminuir la soledad no deseada en personas mayores, como ya han hecho muchas ciudades, entre ellas ciudades gallegas como Santiago, Vigo, Orense o A Coruña. Un plan que deberá ser la guía del Ayuntamiento en esta materia. España tiene una de las esperanzas de vida más altas de Europa, superando la media de la Unión Europea, con una cifra de 84 años en 2024. La soledad no deseada es un problema social y de salud que provoca sufrimiento y limita la participación en la sociedad, afectando a la salud física y mental. Un 13,4% de la población de edad avanzada declara haber sufrido soledad no deseada. En España, la población mayor de 65 años representa ya cerca del 20,5% del total, y esta cifra seguirá en aumento debido al envejecimiento de la población. En Galicia, los datos son todavía más preocupantes. Casi un 26% de los gallegos superan los 65 años de edad, y en el caso de Pontevedra, un 23,73%. Conforme al padrón municipal, son actualmente 4.378 los pontevedreses que viven solos. Según datos del Instituto Gallego de Estadística, la ciudad de Pontevedra perderá en una década un 22% de su población menor de 20 años, mientras que ganará en la misma proporción vecinos de más de 65 años. Ojo a este dato, en solo 10 años habrá el doble de jubilados que menores de edad. La lucha contra la soledad no deseada pasa por concienciar e involucrar al resto de la sociedad. La sensibilización social requiere de estrategias y políticas que contribuyan a un mayor conocimiento de esta problemática por parte de la ciudadanía. Las instituciones debemos tomar un papel activo en esta materia. Debemos poner en marcha iniciativas para abordar esta problemática. El envejecimiento de la población es una realidad. El Concello de Pontevedra, como administración más próxima al ciudadano, no puede esperar más e impulsar medidas para mitigar este fenómeno social. Por ello, presentamos esta iniciativa, un plan que determinará las medidas a poner en marcha con el objetivo de prevenir, detectar y disminuir la soledad no deseada en personas mayores y que deberán centrarse en los siguientes ejes: detección y evaluación, fortalecimiento de las redes de apoyo y fomento de la participación social. Del mismo modo, proponemos constituir la Mesa Municipal para abordar la soledad no deseada en la población mayor con el objetivo de analizar, coordinar y promover actuaciones que permitan prevenir y abordar este fenómeno social a fin de mejorar la atención a sus necesidades, así como para la defensa de sus derechos y promoción de su bienestar. Al igual que la creación de redes de apoyo local a través del tejido asociativo. Para la OMS, la conexión social no solo reduce el riesgo de enfermedades y aumenta la esperanza de vida, sino que también fortalece el tejido social de las comunidades como sentido a la vida y un profundo sentimiento de pertenencia. Las entidades sociales son un valor añadido en nuestra ciudad. Creemos que es necesario fomentar redes de voluntariado, realizando labores de concienciación a la población pontevedresa en general, mediante campañas urbanas de sensibilización e información y visibilizando la labor del voluntariado. Hay que impulsar y favorecer las actividades de acción voluntaria, disponiendo las medidas necesarias para su fomento y apoyo. Es necesario también sumarse a la Red Mundial de Ciudades Amigables con las Personas Mayores. Ustedes quizás no lo recuerden, pero hace 6 años que se aprobó la cesión del Concello de Pontevedra a esta red mundial. Un incumplimiento más, como tantos otros a los que nos tienen acostumbrados. Un ayuntamiento debe anticiparse a los problemas y, en este caso, mitigarlos para ofrecer oportunidades de salud, participación y seguridad, a fin de mejorar la vida de las personas a medida que envejecen. Pontevedra tiene que ser una ciudad amigable con las personas mayores. Por otro lado,
Coincidirán conmigo en que hay que poner en marcha actividades que fomenten el envejecimiento saludable dirigidas a las personas mayores a través de los centros culturales e instalaciones deportivas del municipio. Pontevedra tiene que ser un municipio donde se facilite el envejecimiento activo y dotar de recursos necesarios que sirvan para mejorarla. Así como instalar aparatos de gerontogimnasia en alguno de los parques del centro o de la periferia urbana. No debemos olvidar que nuestros conciudadanos merecen una vejez activa y saludable para contribuir al envejecimiento activo de la población, luchando contra el sedentarismo y potenciando su salud física y mental. Finalmente, solicitamos que Pontevedra se adhiera al programa Santarna Casa de la Xunta de Galicia. En la actualidad, este programa está totalmente implantado en el territorio gallego. Ya son alrededor de 200 los concellos adheridos al programa. El objetivo general de este programa es mejorar el nivel de bienestar y la calidad de vida de muchas personas mayores o dependientes, así como la de sus familias, facilitando la posibilidad de mantenerse o mantenerlas en su entorno familiar. Ya ven que se trata de una moción constructiva. Nuestro objetivo no es otro que mejorar la calidad de vida de nuestros vecinos. Confío en que voten favorablemente. Pero me temo que el PSOE o no se ha leído la moción o no ha sido capaz de buscarle un pero para desvirtuar el contenido de la misma. Hace apenas un mes, en una visita a un municipio de su mismo color político, en Avilés, apostaban por un proyecto para combatir la soledad no deseada en mayores. Y ahora la enmienda que presentan es suprimir dicha mención. Es curioso. Volvemos a lo de siempre con ustedes. Solo les interesa vender titulares. Esta moción, con sus correspondientes acciones, van explícitamente dirigidas, si me han escuchado, a este segmento de la población que vive sola. Es uno de los desafíos de nuestro tiempo. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Junco. Señor Rei Pazos, ten a palabra. Bo día, señor alcalde. Como estamos en época de Nadal, eu quero pensar que esta moción foi presentada con toda a boa intención do Partido Popular e non quero pensar que sendo a moción máis rápida a presentarse por parte do Partido Popular, porque normalmente sempre presentan todo por urxencia, e esta foi presentada con máis dun mes de antelación e precisamente unha semana despois de que nos fóramos a Avilés a mirar o sistema que ali se estaba facendo, señora Junco. E por eso, nos, sendo responsables políticos, responsables públicos, temos que pensar sempre en mellorar a situación de todos os cidadáns, neste caso, de Pontevedra, e por eso é o motivo da nosa emenda á moción que vosedes xa comentan que van a rexeitar. E digo todos porque a soidade non deseada non é un factor que sea especificamente persoas maiores, afecta a persoas maiores, pero tamén afecta a outros sectores. Se vostede preparar a moción con máis detenimento e atender os datos que hai de institutos públicos, pois vería que está a aumentar a soledade non deseada en menores de 16 a 24 anos, no que o 9% afirma sentirse só con frecuencia, entre o 24 e o 35% das persoas, na idade de 24 a 35 anos, o 7,4% dice sentir soa tamén, e en 35 a 64 anos afecta ao redor do 3%. Pero non só estamos falando de ramos de idade, tamén estamos a falar de persoas con discapacidade ou persoas en situación de desemprego que afirman tamén sentirse soas a miúdo. Por iso é o noso motivo da nosa moción, iba por ese sentido, porque queríamos enriquecer a moción. Nos vamos, é certo que fomos a Avilés a aprender, e, por certo, que queríamos eliminar o punto 6 da súa moción, que é de, leo textualmente, que é de aderirse ao programa de xantar na Casa da Xunta de Galicia. O programa de xantar na Casa da Xunta de Galicia quixemos eliminalo porque non consideramos que sea unha mellora a soidade non deseada, porque o que fai ese programa é un día a semana entregan un alimento para toda a semana. Van un día á súa casa, entregan a comida para toda unha semana
para esos usuarios que teóricamente están en soidade non desexada, e se vostede fixera hincapié no tema de Avilés, por exemplo, o que fan é entregarlle comida diariamente, comida elaborada diariamente, en comedores que son dali do propio Concello que están facendo. Por eso era un noso motivo de enriquecer, pero, bueno, vexo que non teñen interés en que se lle sume, se lle enriquezca a moción, non? Porque, bueno, nos íbamos con toda a boa intención, pero, bueno, vexo que unha vez máis rexeitan as propostas que se lle fan desde o Partido Socialista, non? Pero, bueno, non quero ir máis alá de que pensei que viñan con toda a intención, pero unha vez máis o que fan é tapar as carencias que ten a Xunta de Galicia, porque a soidade non desexada ten moitos problemas na saúde dos usuarios e das competencias de saúde creo que todos sabemos quenes son, non? Que é a da Xunta de Galicia, que é a máxima responsable en saúde aquí da nosa comunidade. Pero, bueno, sempre fan cargando os concellos. É certo que os concellos somos a primeira porta dos nosos cidadáns e temos que responder e temos que traballar nesta problemática que sí, que é certo, non? E, de feito, se vamos aos datos, sabendo que o que presentaba vostede na súa moción, que 4.378 pontevedreses, según o patrón, pois viven soas, aplicando ese 20% que den as estadísticas, estamos falando de en torno a 900 persoas que viven con soidade non desexada aquí no noso municipio, non? É certo que o Concello de Pontevedra, a través de Boavida, xa fixo, tamén hai que dicir, timidamente, algunha actuación co programa de soidade non desexada, que, bueno, estamos no camiño, e esa mesa, eses puntos que plantea vostede, pois estamos de acordo, non? Pero queremos enriquecelos porque queremos que non só se debe centrar nas persoas maiores, senón que había que aplicarlo a todo eso. Para eso había que facer un estudio máis consensuado, máis en profundidade e todo eso, non? Por ahora nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rei. Señora Gulías Torreiro, ten a palabra. Moi bo día a todas, grazas, señor alcalde. Bueno, pois eu quería anunciar o noso voto favorable á moción presentada polo Partido Popular por unha razón fundamental e obvia. Primeiro, porque estamos de acordo na filosofía e segundo, ainda que dixen dúas razóns fundamentais, e a segunda é que xa o estamos facendo. Polo tanto, eu si agradezo as propostas constructivas, creo que si estamos todos de acordo se avanza máis rápido e, como digo, un rumbo que xa temos fixado. E é máis, fíxese que eu habitualmente nin siquiera estou de acordo coa exposición de motivos que fan vostedes nas mocións, pero neste caso sí que o estou e vounas utilizar para argumentar o voto favorável precisamente. Eso sí, vounas traducir en galego porque polo que sexa esqueceron o galego na presentación das súas mocións neste pleno, polo que sexa, que non digo eu que sexa por ningunha cuestión, sino unha cuestión de libertad. Ben, dito isto, di vostede, a sensibilización social require de estrategias e políticas que contribúan a un maior coñecemento desta problemática por parte da cidadanía. As institucións debemos tomar un papel activo na materia e debemos pôr en marcha iniciativas para abordar esta problemática. Pois, efectivamente, apuntaba o señor Rei, tímidamente, eu non sei se tímida ou atrevidamente, pero fixémolo, puxemos en marcha por segundo ano consecutivo a colaboración con Fogares Solidarios, unha iniciativa da ONG Boavida que combina precisamente persoas que están en soidade non desexada e ao mesmo tempo persoas en situación de vulnerabilidade. Eu creo que é un exemplo dunha política activa e real levada a cabo por este Concello. Di vostede na súa exposición de motivos o Concello de Pontevedra, como administración máis cercana ao cidadán, debe impulsar medidas para mitigar este fenómeno social. Pois evidentemente é así e así o facemos. Non neste mandato, non no anterior mandato, sino dende fai anos. De feito, nós o que quixemos é crear unha política que fomente a relación social interxeracional, sobre todo no ámbito rural, e empezamos fai moitos anos. Ou supoño que todos serán conscientes de que as políticas sólidas empezan con uns cementos fortes e ben arraigados no territorio. Por iso temos unha rede de centros sociais, 29 máis un en Acevedo que está en construcción, para poder facer actividades. Actividades como cales? Bueno, pois obradoiros de mellora, obradoiros de prevención de Alzheimer, teatro espontáneo, programación cultural e festiva a cargo do meu compañeiro Demetrio Gómez, e permítalle darlle os parabéns por botalle un conto, que é unha
iniciativa realmente chula sobre isto, ou unha rede de campos de petanca con moitísimas instalacións deportivas ao redor das parroquias e dos barrios de Pontevedra. E neste mandato incrementamos estas actividades. O Sofá Violeta, un clube de leitura feminista para as parroquias, a posta en valor da transmisión oral, campeonato de cartas e obradoiros de panxoliñas para termos ou manter ese espírito natalicio que espero que nos acompañe. E, por suposto, incremento do servicio de axuda ao fogar ou políticas sectoriais como son o coche de punto. Fíxese, eu creo que Pontevedra foi e será unha cidade que coida. Non porque o diga eu, non porque o diga vostede nesta moción, sino porque o demostra cada día. E eu creo que eso nos ten que facer sentirnos moi orgullosas do que facemos. Así que eu sí que lle agradezo a proposición, imos a intentala poñer en marcha. Pero antes que se me anticipen e que me pidan facela o mes que ven ou en 60 días, eu sí que lle pido que teñan a mesma paciencia que tiveron os grupos parlamentarios coa Xunta, porque tendo máis recursos, máis responsabilidade en competencias e máis persoal, tardaron 6 anos en aprobar o seu plan contra a soidade non desexada. Eu non lle vou pedir máis, pero igual sí, así que se en 6 anos non o temos feito, pois aceptarei as críticas de moi bo grado. Moitas grazas. Gracias, señora Gulías. Señora Junco. Señora Junco, ten a palabra. Bueno, agradezco su voto favorable. Señor Rey, de todas maneras, está dejando claro que desvirtúa la moción. Me está dando la razón, es otra moción. De todas formas, bueno, tanto al Grupo Municipal Socialista como al Grupo de Benega agradecemos el voto favorable. No hay mayor ciego que el que no quiere ver, y yo creo que tenemos una población cada vez más envejecida, señor Rey. Tenemos la obligación de hacer algo para que las personas mayores puedan desarrollarse y participar activamente. Se merecen vivir esta etapa con todas las oportunidades posibles. El Concello debe encontrar de forma de ayudar a quienes se sienten solos. No basta solo con lo que hay, es urgente dotar de más recursos a los servicios sociales actuales y faltan redes de apoyo. Señora Gulías, es verdad que nos congratulamos por la iniciativa de Boa Vida y su proyecto de co-living, pero seamos realistas, yo creo que el Concello de Pontevedra tiene que hacer mucho más. Señor Rey, el programa Santarna Casa funcionaría perfectamente junto al servicio de ayuda a domicilio o teleasistencia, ayudando a detectar emergencias que de otra forma nunca conoceríamos. Es irónico que hoy sepamos al instante qué pasa en la otra parte del mundo, pero no tengamos ni idea de cómo está el vecino de al lado. Debemos recuperar esos vínculos y volver a activar las alarmas que avisaban cuando alguien llegaba a días sin salir de casa. El objetivo de este plan es que nuestros mayores se sientan arropados, vivan donde vivan y cualquiera que sean sus circunstancias personales, sociales o económicas. Es triste tener que recordar de nuevo los datos de la Red Europea contra la Pobreza. De las 7 grandes ciudades gallegas, Pontevedra sigue estando a la cola de la inversión social, con solo 48,25 euros por habitante, y es una cifra yo creo que debería darnos vergüenza. Y no estaría mal fijarse en lo que está haciendo pues, la Xunta de Galicia, ya que ha sido la primera comunidad en poner en marcha estrategias contra la soledad y el edadismo. Y sabiendo de la importancia que tiene el SAF para que muchos mayores reciban cuidados en sus casas, el Gobierno autonómico destinará a este servicio para el próximo presupuesto 148 millones de euros, un 6% más que en el 2025. Es decir, más apoyo económico para ayudar a los concellos a hacer frente al coste del SAF, que es competencia y gestión municipal, tal y como recoge la Ley de Servicios Sociales de Galicia aprobada en 2008 por el bipartito. Si la Xunta está impulsando programas y servicios que responden a las nuevas necesidades de las personas mayores que dan resultados, no estaría nada mal que tomen buena nota. También esperamos que el Gobierno central cumpla con su parte y financie el 50% de la Ley de Dependencia para que sea justa para todos. La política debe consistir en cuidar de las personas y no en aferrarse al sillón.
Por todo esto, es fundamental que el próximo presupuesto municipal se destinen más recursos a estas políticas. Nuestros mayores, sin duda, se lo merecen y Pontevedra se lo debe. Les pido que dejen de tomar el pelo a los pontevedreses y vamos a tirar para adelante todos juntos, porque vamos, esta moción yo creo, como bien ha dicho la señora Gulías, se la merece. Muchas gracias, señora Junco. Señora Gulías. Señor Rey Pazos, tiene la palabra. Sí, gracias, señor alcalde. Simplemente que para llevar a cabo este plan, lógicamente hay que presentar recursos, hay que poner medidas e cartos en riba da mesa. Espero que o Partido Popular aprobe os próximos presupostos municipais. Moitas gracias. Señor Rey, señora Gulías, ten a palabra. Señora Junco, parecía que tiña preparada a réplica po non. Non esperaba eso de nós. Bueno, pois foi un sí. Porque a veces hai que facer as cousas non por intereses partidarios, sino pensando que mellor convén. O que sí me dá a oportunidade coa súa réplica de dicirlle que me pon en bandexa poder dicir que eu estou moi orgullosa da xestión do Goberno municipal en materia de benestar social. E lle vou a dar uns datos. Non só incrementamos persoal, sino que tamén fixemos un importante incremento de recursos. Dende a modificación do SAF e o aumento do contrato con 598.000 euros, pasando por unha modificación de crédito de cerca de 300.000 euros, pasando a ter un centro de información á diversidade, xestionar un novo protocolo de frío, entre outras moitísimas cousas que vostede coñece, porque sei que sigue a actividade municipal. E iso o que me leva é a darlle as grazas ao Servizo de Benestar, porque traballando baixo condicións moi adversas, pois fixo posible que isto pasara, entre outras cousas. E fala vostede da xestión da Xunta. Si unha das medidas concretas de poñer en marcha ese protocolo foron 600.000 euros en publicidade, e lle teño o procedemento, por si quere consultalo, teño por aquí o número de procedemento para que vexa o que fai a Xunta de Galicia. Mire, o CPS 2025-0083, por si o quere consultar. E falando, e xa que saca vostede as bondades da Xunta con respecto ao SAF, eu o que lle invito é a que escoite as traballadoras que prestan este servicio, non? As demandas que manifestan, as melloras das condicións económicas e todas estas cuestións as que a Consellería de Política Social está dando a espalda. Así que, bueno, antes de ensalzar a política de xestión da Xunta de Galiza, debería ter un contacto, eu invito que o faga, coas traballadoras que prestan esta axuda para que lle explique a elas a bondade do servizo. Muchísimas gracias, señora Gulías. Non hai máis intervencións? Sí. Sí. Señora Junco, ten a palabra. Bueno, yo, para cerrar, yo creo que es nuestra responsabilidad trabajar para evitar el deterioro de la calidad de vida de nuestros mayores en Pontevedra. Esta es la línea de trabajo que debería seguir nuestro concello, y porque vivir solo no debería ser lo mismo que sentirse solo. Debemos estar profundamente agradecidos a nuestros mayores que con su trabajo y esfuerzo han construido lo que hoy es nuestra querida ciudad. Creo que es oportuno subrayarlo y su legado tiene nuestro respeto y profunda admiración. Gracias. Moitas grazas, señora Junco. Sometemos o punto a votación. A emenda non vai. O punto, a moción presentada pola señora Junco. Votos en contra, ningún. Abstencións, ningunha. Votos a favor. Apróbase por unanimidade das concelleiras e concelleiros presentes. E pasamos ao punto número 7, proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE en relación á reforma do patio, pabillón e comedor do CIP a Xunqueira 1. Emenda do Grupo Municipal do Partido Popular. Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión do Pleno de Benestar Social, Cultura e Iniciación Sociocultural, en sesión do 27 de novembro de 2025, ditaminou a proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE en relación á reforma do patio, pabillón e comedor do CEIP a Xunqueira 1. E sendo o resultado da votación o seguinte: a favor 5, 3 do Grupo Municipal do BNG e 2 do Grupo Municipal
do PSDG-PSOE e abstencións 4 do Grupo Municipal do Partido Popular. Existe unha emenda, neste caso, do Partido Popular. Moitas grazas, señor secretario. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde, e bo día a todos e a todas. E permítanme disculpar tamén a ausencia neste pleno da nosa compañeira, da concelleira Lloia Blanco, que está de viaxe personal e non podía asistir á corporación, pero seguro que nos está seguindo atentamente polo streaming. Sobre o contido desta moción, xurde a raíz dunha serie de problemas recurrentes e de sobra coñecidos sobre todo para a comunidade escolar do Ceiba Xunqueira 1, pero eu creo que xa a estas alturas para o conxunto de todos os pontevedreses e pontevedresas. O venres 14 de novembro, froito dos efectos da chamada borrasca Claudia, prodúcese a enésima inundación do comedor neste centro escolar, ademais doutras zonas, fundamentalmente do patio exterior do colexio. A raíz daquilo, a AMPA do centro fai público un comunicado no que, entre outras cousas, di que moitas veces nos preguntamos isto, por que temos que lembrarlles aos poderes públicos cal é o seu traballo? Por que os pais e nais dun cole teñen que estar chamando á prensa, colgando en redes sociais as incidencias do seu cole para ver se alguén se dá por enterado? Eu creo que pouco máis habería que engadir para xustificar a presentación desta moción neste pleno e para xustificar a necesidade de que se actúe de xeito inmediato neste centro do Concello de Pontevedra. A esa reacción da AMPA respostou o Partido Popular de Pontevedra 4 días despois, o día 18 de novembro, cun vídeo incluído, a verdade que moi ben editado, estilo Ani Gartiburo, con música moderna e visita as diferentes estancias do centro, no que a concelleira do Partido Popular, Aroa Otero, pois visitaba o centro e dicía que o PP ve inadmisible que o colexio a Xunqueira 1 se inunde cada vez que chove forte e exixe unha solución definitiva, non? A min isto, recordo unha vez que, cando exercía de alcalde, chamei a unhas forzas de seguridade concretas porque había un veciño que estaba queimando rastroxos en pleno mes de agosto e outro veciño pois chamou para alertar disto porque tiña medo de que se lle incendiase a finca. E o policía co que falei díxome, pois como o cacen, como se non fora responsabilidade súa, non? Pois neste caso pasa algo parecido. No PP ve inadmisible que isto pase e pide que se executen solucións, pero a quen llo pide? Pídello á Xunta de Galicia? Pídello á Consellería de Educación, que é quen ten competencias? Non. A señora Otero lembra que o mantemento dos centros de infantil e primaria é competencia exclusiva do Concello de Pontevedra. Isto é verdade. O mantemento dos colexios é competencia do Concello de Pontevedra. Pero na seguinte frase di, a concelleira do PP sinalou que a zona na que o colexio está construído hai máis de 50 anos sofre un problema estructural. O PP de Pontevedra exixe unha obra integral de drenaxe seria e definitiva na parcela do centro e na súa contorna. Ou é mantemento ou é obra estructural. Ou é mantemento ou hai que facer unha obra integral que xa non son nin a obra estructural nin a obra integral competencia do Concello de Pontevedra. Isto, di a concelleira, sábeo todo o mundo desde hai anos e por iso resulta incomprensible que non se fixera nada. Bueno, a nós tamén nos resulta incomprensible. O problema é que yo ten que decir a quen yo ten que decir, que é a Consellería de Educación. O PP de Pontevedra lembrou este martes que leva moito tempo advertindo da situación de indefensión na que se atopan neste centro. De feito, en xullo de 2024, varios concelleiros visitaron as instalacións para denunciar públicamente as deficiencias. Eu o que lles preguntaría que, ademais de xogar a ser videntes, é evidente que se iba a inundar o colexio da Xunqueira outra vez porque non se fixo nada desde a súa visita no ano 2024 e nos anos anteriores tampouco se fixo nada por parte da Xunta e por parte da Consellería de Educación. Pero a pregunta que me leva, se vostedes no ano 2024 foron ali, visitaron o centro, comprobaron que existían estas deficiencias estructurais, como din vostedes, e preconizaron e advertiron e xa viron clarísimamente que se iban producir outra vez inundacións deste tipo, que fixeron vostedes esa visita do ano 2024 hasta hoxe para evitar que esas inundacións se produciran? Falaron algunha vez coa Consellería de Educación? Falaron co presidente da Xunta? Trasladaronlle algo á Xunta de Galicia? Vostedes que son 12 concelleiros do Partido Popular preocupadísimos por esta situación, pedíronlle ao seu goberno
goberno que fixese algo con respecto a isto? A resposta é nada. Un vídeo en TikTok cando se volveu a inundar o colexio. Iso que fixeron vostedes nun ano desde que sabían que se iba a volver a inundar. Por tanto, este é un problema estructural, efectivamente. Non é un problema de mantemento do colexio, que sí que sería competencia municipal. De feito, a Xunta de Galicia, o 27 de novembro, nunha nota de prensa que envía aos medios, di que a Xunta avaliará a situación do CEIP Xunqueira 1, pero insiste en que a competencia é municipal. É dicir, bueno, non é unha competencia mía, pero como soy moi bueno, voy a actuar en el Xunqueira 1, non? Pero, novamente, volve a enredarse no comunicado, porque di que as inundacións neste centro educativo son debidas ás subidas do nivel do mar que se agravan cando coinciden con choivas fortes na pleamar en mareas vivas, que afectan á parcela onde hai 6 centros educativos, 4 deses propiedade da Xunta de Galicia, Xunqueira 1, Xunqueira 2, institutos, o centro de FP e a Escola de Idiomas, e 2 de titularidade municipal, que son os 2 CEIP, Xunqueira 1 e Xunqueira 2. É dicir, os institutos que son clarísimamente de titularidade autonómica, o centro de FP, a Escola de Idiomas, o centro de formación do profesorado, todos autonómicos, tamén se inundan porque non nos mantén correntemente e adecuadamente o Concello de Pontevedra. É que na súa propia nota está a contradición e está a falsidade de todo o que están a dicir, non? Iso sí, desminten ao PP de Pontevedra nunha cousa surrealista que manifestara anteriormente, que o Xunqueira 1 se inunda por unha tubería que está atascada, incluso chegou a falar dunhas raíces dunha árbore que estaban non sei onde, que facían que se inundase. Hai unha tubería, unha baixante do tellado atascada, que pode ser que este atascada, e que eso sí que é competencia municipal desta escala, pero unha tubería explica que se inunde toda a zona de terreo que hai entre o campus universitario e o río. 6 centros educativos, máis instalacións que temos ali, e que ao mínimo que se analice o que vostedes din, vese a absoluta inconsistencia deste asunto. E, por tanto, o único que hai que facer é recorrer á lei e ver claramente que competencias ten o Concello e que competencias ten a Xunta de Galicia para saber clarísimamente que as competencias nesta materia son da Xunta de Galicia e, por tanto, son da Consellería de Educación. En definitiva, deixen de marear aos pais e nais e deixen de marear aos alumnos do CEIP Xunqueira 1, fagan o seu traballo, que é falar co seu goberno, falar co seu partido político, que supoño que algo de comunicación terán, e que executen no Concello de Pontevedra e no CEIP Xunqueira 1 as obras que executaron en outros centros. Porque o último argumento xa é surrealista. No, como centro de titularidade municipal ten que ser o Concello o que execute esas obras. E neso se basean a moción, que xa lles digo que vamos votar en contra, perdón, a emenda que presentan a esta moción. E si díganme vostedes un só centro de educación infantil ou primaria, hai poucos, algún hai, pero moi poucos, que non sexa de titularidade municipal, non en Pontevedra, no conxunto de Galicia. Porque se aceptamos iso, a Xunta de Galicia non podería investir en ningún colexio de infantil ou de primaria de toda Galicia, porque o 99% son de titularidade municipal. Entón, como fixo a Xunta de Galicia o cambio de cuberta do Froebel? Como fixo a Xunta de Galicia o novo comedor do colexio de Lourizán? Ou, por certo, como fixo a Xunta de Galicia a nova aula do colexio Crespo Rivas? Por certo, papelón tamén, nenos sin calefacción, en pleno inverno, desde hai non sei canto tempo, gracias á súa brillante xestión tamén facendo obras. Eses centros son de titularidade municipal todos, ou os 300.000 ou non sei cantos mil euros que di a Xunta de Galicia que xa investiu no Xunqueira 1. Por que investiu eses cartos se resulta que é de titularidade municipal e entón ten que ser o Concello o que faga esas obras? É que non se sostén un só dos seus argumentos, porque están todos pensados única e exclusivamente, como sempre, para librar ao goberno galego, para librar ao Partido Popular e para librar a Xunta de Galicia das obras que teñen que facer en Pontevedra e que non fan. Por tanto, insisto, voten a favor desta moción, aprobemos por unanimidade este acordo e pidámoslle e traballen vostedes especialmente, que supoñen que teñen fío directo con eles, coa Xunta de Galicia, para que se faga esa obra e se resolvan dunha vez por todas os problemas de inundación no CEIP Xunqueira 1. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puentes. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Pois, bo día outra vez, moitas grazas, señor alcalde.
Dicía que a moción que presenta o Partido Socialista e a emenda tamén que presenta o Partido Popular póñenos diante de algúns problemas que son recurrentes non só en Pontevedra, sino probablemente en todo o país. Un deles é o obsoleto que pode estar boa parte do parque de centros educativos do noso país, unha pola antigüidade, aquí falamos dun centro inaugurado en 1974, nuns terreos que hoxe en día non teríamos desecado de ninguna maneira, e que é propiedade no que se está impartindo educación primaria. E tamén nos pon diante de outro problema que é o das competencias partilladas que adoitan ser unha dor de cabeza. Neste caso, imos casi deixar de lado o tema da antigüidade do parque educativo, porque temos que centrarnos nos problemas deste centro, que claramente corresponden a que a día de hoxe está o terreo por debaixo da capa freática e ao subir a maré aquí provócanse estes anegamentos, sobre todo cando coinciden con chuvas potentes. Claro, atopámonos, como viña falando o compañero Iván Puentes, diante dun problema de competencias partilladas. E deberíamos comezar por clarexar ben cal son esas competencias de un e de outro. A Lei de 27 de decembro de racionalización e sostenibilidade da administración local indica claramente no artigo 25 cal son as competencias que ten en educación un concello, que son a vixiancia da escolaridade obrigatoria, a conservación, mantemento e vixiancia, dos edificios de titularidade local destinados a centros públicos de educación infantil, educación primaria e educación especial. Aquí estamos falando dunha obra nova que é necesario facer diante dun problema no que nos atopamos, unha obra estructural e, polo tanto, non é unha competencia que caiba dentro destas competencias que define o artigo 25, ni tampouco nas do artigo 27, que pode delegar a Xunta de Galiza nos concellos, que, por resumir, son as actividades complementarias, as instalacións deportivas de centros escolares fora do horario lectivo. Non corresponde esta obra ao Concello de Pontevedra. Pero, se a legislación deixanos claro a quen lle corresponden as competencias neste caso, a experiencia en Pontevedra tamén. Temos un caso que comezou exactamente igual que a este, que é o do Colexio Fruebel. No Colexio Fruebel, a racanería do Partido Popular tivo durante 15 anos as crianzas de Pontevedra estudando ou sendo escolarizadas en malas condicións. Non vamos a pasar de aí. Ou nunhas condicións que non se corresponden con que un país como o noso pide para escolarizar as súas crianzas. Todo porque se negaron a aceptar que eran competencias da Xunta de Galiza. Cando as competencias son partilladas, non queda máis remedio que colaborar e cada quen facer a súa parte. A quen lle corresponden as accións que non son de mantemento e conservación? A Xunta de Galiza. Hai, como din vostedes, unha tubería que pode estar atorada? Mantemento. Hai que facer unha nova obra para mellorar a drenaxe de toda unha parcela educativa? Correspóndelle a Xunta de Galiza. Como vostedes non acepten iso, vamos a toparnos como no caso do Colexio Fruebel. 15 anos mareando a perdiz cos nenos escolarizados en condicións deploráveis, ata que ao final se baixen da burra, se baixan, e poidamos mellorar a calidade do noso sistema educativo. Eu creo que queda bastante claro nestas condicións que é o que ten que facer o Concello, que é o que ten que facer a Xunta de Galiza e, polo tanto, imos apoiar a moción presentada polo Partido Socialista e non podemos apoiar de ninguna maneira a moción que presenta o Partido Popular. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Señora Aroa Otero, ten a palabra. Bos días a todas e a todos. Gracias, señor alcalde. Quero
Quero comenzar lembrando, como xa dixeron o señor Puentes e Gómez Xunqueiras, que o CEP a Xunqueira 1 leva anos sufrindo inundacións e problemas derivados da súa ubicación nunha zona especialmente sensible pola subida do mar, incremento do nivel freático e pola coincidencia de choivas intensas con mareas vivas. Pero é imprescindible dicir algo con total claridade. O problema non só se limita ao centro educativo, que, como xa dixemos, é competencia da Xunta de Galicia, senón que estamos ante un problema estrutural do terreo municipal, que sí que é de competencia municipal. Un terreo que presenta deficiencias evidentes da drenaxe e que se atopa rodeado de rúas como Celso Emilio Ferreiro ou Alexandre Bóveda, que se inundan de maneira recurrente. O Concello de Pontevedra ten actualmente sistemas de alcantarillado e canalizacións de pluviais que non están a responder como deberían nesa zona. Ademais, e como pudemos comprobar despois de varias visitas dende o Partido Popular de Pontevedra, o centro conta con un regueiro, como xa comentou o señor Gómez Xunqueiras, situado entre o pabillón e o CEP Xunqueira número 2, que leva tempo con árbores, sedimentos e raíces acumuladas, dificultando tamén esa drenaxe natural da auga. Cando as rúas se anegan, cando o nivel freático sube e cando o sistema municipal de pluviais non funciona correctamente como debería, o centro educativo inevitablemente sofre as consecuencias. Non se pode mirar para outro lado nin pretender que este é un problema exclusivamente da Xunta de Galicia, porque non o é. Durante o último ano, o Bloque Nacionalista Galego aprobou partidas nos orzamentos municipais para mellorar o patio e a zona exterior do CEP Xunqueira 1. E o mesmo se anunciaron obras o curso pasado que nunca chegaron a executarse, prometendo estas obras á comunidade educativa do CEP Xunqueira 1. No anterior pleno de novembro, o señor Fariña preguntou e rogou ao señor Gómez Xunqueira cando se ian a realizar esas obras acordadas nos próximos orzamentos do 2026 para remediar estes problemas derivados do terreo municipal, o que tamén é bastante indicador da responsabilidade que se lle debe exixir ao Concello de Pontevedra. Unha semana despois, o PSOE presenta esta moción acusando directamente únicamente a Xunta de Galicia esquecéndose das responsabilidades municipais. Hoxe seguimos co terreo exactamente igual, coas deficiencias municipais sen corrixir e cun sistema de drenaxe que non funciona adecuadamente. A lei é absolutamente clara e establece que os concellos teñan a competencia directa de mantemento e conservación dos centros educativos e tamén das infraestructuras municipais que os rodean, incluindo as rúas, as redes de sumidoiro, as redes de drenaxe e os espazos públicos. Polo tanto, cando o terreo municipal presenta deficiencias e cando o sistema de pluviais falla, non é posible botar a responsabilidade noutra administración. Falar de corresponsabilidade non pode ser unha fórmula para repartir culpas, senón para asumir cada quen o que lle corresponde. En este caso, que lle corresponde ao Concello é claro, manter o espazo público, manter as canalizacións e manter o terreo no que está situado o centro educativo. Non se pode pedir á Xunta de Galicia que asuma o que o Concello non fixo e non fai, e non se pode reclamar solucións externas mentres aquí non se executaron nin as partidas aprobadas nin as obras prometidas a este centro e a outros. E por iso presentamos esta emenda de sustitución e adición que xa o señor Puentes nos adiantou que vai rechazar. Pero quero decir que é importante recordarle ao Bloque Nacionalista Galego, o señor Gómez Xunqueiras, que hai unha moción aprobada en outubro de 2024 no que se pide que se realicen obras de mantemento nos centros educativos e que a día de hoxe seguen tendo deficiencias de non cumprir ese acordo municipal. Por iso, o primeiro paso para resolver o que ocorre na Xunqueira 1 é recoñecer que existe un problema de base, que é municipal, e que afecta non só a centros, senón a toda a contorna. A comunidade educativa non precisa acusacións cruzadas nin discursos baleiros, precisa que o Concello de Pontevedra cumpra coas súas obrigas e actúe con responsabilidade no mantemento das súas infraestructuras e do terreo sobre o que se asenta o centro. Só dende o compromiso poderemos avanzar cara a solucións reais para o CEP Xunqueira 1. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señora Aroa. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Bueno, apareceu unha nova teoría sobre por que se inunda o colexio Xunqueira 1.
Primeiro era unha tubería, despois foron raíces das árbores, despois tiña que facelo o Concello porque o edificio é de titularidade municipal e agora estrenamos a teoría do terreo, porque xa non é por culpa do edificio, nin das baixantes, nin das árbores, é por culpa do terreo, da capa freática e das inundacións. Entón, como o terreo é municipal, ten que ser o Concello o que faga as obras. Vostedes van camiño de gañarlle a Amazon en explicacións unha tras outra, rectificándose constantemente sobre o que dixeran no momento inmediatamente anterior. Pero mire, tampouco colaísta, porque resulta que o que está cedido á Consellería para fins educativos, como en todos os colexios, é o edificio e o terreo, porque no terreo tamén se fai labor educativa. Educación física faise no terreo, o patio de xogos está no terreo, o deporte, ademais do reglado en educación física, faise no terreo, as actividades extraescolares fanse no terreo e, por tanto, como en todos os colexios, o terreo, exactamente igual que o centro educativo, están sometidos e están cedidos á Xunta de Galicia. Se vostedes siguen parindo teorías e inventando teorías diversas para escurrirlle o bulto á Xunta de Galicia, como a subida do nivel do mar é culpa do cambio climático, neso supoño que estaremos de acordo, non? Bueno, a señora Pardo hoxe felicitou a Cast, a un pinochetista, por ganar as eleccións en Chile, supoño que tamén é negacionista do cambio climático, pero o resto de concelleiros do Partido Popular supoño que defenden que o cambio climático está aí, entón acabaremoslle pedindo á ONU que financie a obra de reparación no Xunqueira 1 con tal de que non o faga a Xunta de Galicia, porque o cambio climático supoño que non é competencia municipal, aínda que se desborda o río por terreos de titularidade municipal, que son pois as estradas e demais que rodean ao colexio. Mire, a competencia, insisto, está clarísima. Falaba o concelleiro Gómez Xunqueira da Lei de Bases de Réxime Local, pero que non só iso. A Lei de Educación do ano 2006 di exactamente o mesmo que a Lei de Bases, que di que é competencia municipal a conservación, mantemento e vixianza dos edificios destinados a centros públicos de educación infantil e primaria e educación especial. O pacto local, que aínda non cumpliron a día de hoxe, asinado coa Xunta de Galicia e coa FEGAM en 2007, que puxeron en valor outro día, cando viñemos a este pleno a cederlle a Xunta de Galicia a unidade de drogodependencias, o pacto local xa no ano 2007 dicía exactamente o mesmo, que as competencias que teñen que ter os concellos son exclusivamente as de reparación, conservación e mantemento. Pero, ademais, ilústranos, danos unha relación de obras que temos que facer os concellos. No interior, pintura, reparación de carpintería, reposición de portas e outros elementos de carpintería, manillas, cristais rotos, reposición de bombillas, fallos de electricidade, roturas de tuberías, tanto sanitarias como de calefacción ou fecais, fallos no funcionamento da caldeira e limpeza de fosas sépticas. No exterior, goteiras no tellado, limpeza de canalóns, reposición de canalóns e baixantes, pintura, reposición de cristais, limpeza e axardinamento de zonas exteriores, limpeza e axardinamento, non outro tipo de cousas das zonas exteriores, reparación de xogos infantís, conservación e reposición de xogos para alumnos de infantil, desatascamento das conducións de auga, conservación dos peches perimetrais e das portas de acceso, de modo que se impida o libre acceso. Esta é a relación de obras que teñen que facer os concellos ali, de mantemento, puro e duro. Non construir, non facer obras estruturais, non correxir efectivamente eivas estruturais que ten o edificio. Pero que todo isto nos levaría a concluir que a Xunta de Galicia, por exclusión, é competente do que a lei non lle atribúe aos concellos, pero que se temos máis dudas, resulta que o Real Decreto de transferencias á Xunta de Galicia das competencias de educación establecía xa que é competencia dos concellos a elaboración, supervisión, aprobación e contratación da Xunta de Galicia, a elaboración, supervisión, aprobación e contratación e execución de novas construcións, reforma, ampliación ou mellora das construcións existentes. É evidente que o que hai que facer na Xunqueira 1, que o están reclamando vostedes, é isto, é construción, é mellora das construcións que temos neste momento ou reforma desas construcións. E aquí está o BOE, Real Decreto que di que é competencia da Xunta de Galicia, competencia do Goberno Autonómico, por tanto, competencia do Partido Popular. Insisto, non mareen máis a perdiz, fagan o que teñen que facer. E se hai obras municipais que non están feitas nese colexio, que claro que as hai e que a AMPA o denuncia constantemente, e a AMPA lle exixe ao Concello que execute esas obras que sí que son de mantemento, de competencia municipal, que nós tamén pedimos, que nós tamén reclamamos e que o Concello ten que facer, haberá que facela xa, e claro que as hai que facer xa. Pero iso non pode ser excusa para que vostedes non aproben o que hai que aprobar agora con respecto ao comedor, porque vostede concluía a súa intervención dicindo: como non se fixo isto, non ten sentido pedirlle á Xunta de Galicia que faga outro. Non, perdón.
Haberá que pedirlle ao Concello que faga o que ten que facer no CEIP Xunqueira 1 e haberá que pedirlle á Xunta de Galicia que faga o que ten que facer nese colexio. Porque non só o problema é que se inunde o centro de vez en cando, o problema é que os nenos a día de hoxe, froito desas inundacións, están sin un comedor adecuado para poder desenvolver esta actividade os que se queden a comer no colexio. Sabe vostede, están nunha aula que reúne con moitos peros as condicións para funcionar aquilo como comedor escolar. E o comedor escolar non o poden utilizar porque está cheo de fungos e está cheo, bueno, pois de outros elementos insalubres que non resultarían adecuado para desenvolver ali unha actividade como é a comida dos nenos e nenas. En definitiva, digo unha vez máis, deixen de marear a perdiz, voten a favor disto, díganlle claramente ao Goberno galego e á Xunta de Galicia que hai que reformar o CEIP Xunqueira 1 no que ten que ver con estas inundacións no colexio, no comedor e tamén no patio de educación infantil e no patio en xeral do colexio, que tamén é competencia da Xunta de Galicia. E non fagan o que fan sempre, que é servir de escudos humanos a Alfonso Rueda e ao Partido Popular e non se atreven desde que empezou este mandato a votar unha soa moción a favor que lle pida a Xunta de Galicia absolutamente nada. Para iso é facilísimo ser concelleiro do Partido Popular en Pontevedra. Pedro Sánchez malo, Alfonso Rueda bueno. Pedro Sánchez votamos en contra, Alfonso Rueda votamos a favor, ya está. E 4 anos aquí, clo, a cobrar e a chegar ás seguintes eleccións, por favor. Fagan un pouco de autocrítica e exerzan de concelleiros e concelleiras da cidade de Pontevedra, a marxe de ser concelleiros e concelleiras do Partido Popular. Moitas grazas, señor Puentes. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. A ver, eu ás veces penso que me explico moi mal. Competencias partilladas, compartidas, son competencias partilladas. Unha administración ten unhas competencias, outra administración ten outras. Unha ten unhas responsabilidades, outra ten outras. Non diga que o Concello quere quitarse do medio. De ningunha maneira. Queremos cumprir as nosas. Ímolas cumplir. De feito, fomos a única administración que apareceu por ali estes días. Foron os servizos técnicos, foron os bombeiros, axudamos en todo o que puidemos. Fomos a única administración que aparecimos porque temos competencias no mantemento e no sostemento dos centros educativos. Por iso este ano levamos investidos nese colexio perto de 20.000 euros. Perto de 20.000 euros. Faltan obras? E logo non van faltar, claro que faltan. E o ano que ven faltarán outras. Pero se quere especialistas en retrasos de obras, ten aí o especialista máximo, pídalle ao señor Domínguez que lle explique por que se retrasa en Santa Clara e cantas excusas nos dá. As obras, ás veces, non chegan a tempo. Farémolas e queremos cumprilas. Vale? Claro, ao seu argumento, eu poñería a man no lume porque se cae. Os terreos non son de titularidade municipal. Están dentro da liña de costas. É unha competencia da Xunta de Galicia. E son terreos de costas. Diría eu, pero bueno, discutirémolo, verémolo e haberá que traballar nesa liña. Están dentro da liña de costas e son de costas. Mire, o que está claro é que vostedes pediron recado en Santiago, foron ali falar coa Xunta e dixeronlles que non teñen ningunha intención de investir ningún só euro no Concello de Pontevedra ou no colexio da Xunqueira 1. E vostedes veñen aquí a facerlle o traballo sucio, a aplaudir coas orellas. Igual que fixeron no Colexio Froebel. Igual que no Colexio Froebel, cando a Xunta se baixe da burra, cando teñan pasado por aí crianzas para ter o seu sistema educativo en malas condicións, vostedes irán aplaudir coas orellas, dicindo que a Xunta fixo o que tiña que facer. Era moito máis intelixente que o dixesen dende hoxe, que dende hoxe non se puxesen ao servizo da Xunta de Galicia, sino que se puxesen ao servizo das crianzas de Pontevedra para que tivesen un bo sistema educativo. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Señora Otero, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Señor Gómez Xunqueira, esos terreos están cedidos de costas ao Goberno municipal, ao Concello de Pontevedra. Entón, revise de quen é a titularidade deses terreos. O importante para o Partido Popular de Pontevedra é a comunidade educativa do CEIP Xunqueira 1 e por iso imos votar a favor desta moción do PSOE, sendo conscientes de que o que se lle pide á Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional da Xunta de Galicia non é competencia desta administración no punto 1,
pero sí nos puntos 2 e 3, que son elaborar e financiar unha reforma integral do CEIP Xunqueira 1 e consensuar ditas reformas coa comunidade educativa. Unha lástima ver e comprobar unha vez máis que por parte do PSOE de Pontevedra se defende a xestión errática por parte do Concello de Pontevedra e non se lle exixa ao Goberno do Bloque Nacionalista Galego que cumpra coas súas promesas e coas súas competencias, permitindo que as nenas e nenos pontevedreses non teñan centros educativos, cuidados e con mantementos de calidade cando corresponde. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señora Otero. Sometemos o punto a votación ou non? Ten a palabra o señor Puente Rivera, 2 minutos. Sí, para rematar, agradezo o cambio de postura do Partido Popular. Vexo que por fin, polo menos, algo de decoro e de decencia teñen neste asunto. E agradezo de verdade ese cambio de postura e que pode sair por unanimidade. Pero mire, independentemente de que efectivamente os terreos están desafectados por costas e son de titularidade municipal, os que sexan, outros son da Xunta de Galicia, porque os dos institutos son titularidade da Xunta de Galicia. Volvo a decir o mesmo, están cedidos para uso educativo á Xunta de Galicia exactamente igual que os centros. Pero que ademais hai máis aínda. Non sei se lle sona, pero o Plan de Xestión de Inundacións de Galicia 2028-2032 que aprobou recentemente no mandato anterior a Xunta de Galicia para previr precisamente as inundacións e para intervir e para planificar as intervencións e os investimentos autonómicos en prevención de inundacións, que é, por exemplo, no que está incluído tamén o rego de Valdecorvos e a zona de Padre Fernando Olmedo, que non incluía a Xunta de Galicia inicialmente e se incluiu gracias a un recurso presentado polo Concello de Pontevedra e pola Consellería de Desenvolvemento Sostible que eu dirixía anteriormente e hoxe está incluído aí e froito diso a Xunta de Galicia hoxe vai financiar as balsas de inundación natural para previr as inundacións en Valdecorvos. Pois mire, este é o plano do Plan de Xestión de Inundacións de Galicia no que ten que ver coa Xunqueira. É dicir, a Xunta de Galicia ten incluída toda a zona dos colexios e dos institutos da Xunqueira nese plan de xestión de inundacións, previsto precisamente para investir cartos autonómicos en previr as inundacións en moitas zonas de Galicia e particularmente aquí. Por tanto, xa independentemente da titularidade dos terreos é que a propia Xunta de Galicia plantea estas actuacións. Logo de Augas de Galicia, logo da Xunta de Galicia, está publicado, pode consultar todo o mundo. Por tanto, a competencia é absolutamente autonómica, sin lugar a ningunha dúbida. E mire, non nos acusen a nós de facer o que vostedes fan co goberno galego. Nós, cando lle temos que exixir cousas ao goberno municipal de Pontevedra, exixímosllas. E cando as temos que exixir á Xunta de Galicia, exixímosllas. E tamén, e sábeno de sobra vostedes, cando as temos que exixir ao goberno de España do Partido Socialista, tamén llas exiximos e tamén votamos aquí. E froito desas exixencias, por exemplo, no acordo orzamentario do ano 2025, estaba incluída unha obra que se vai executar en breve no Colexio da Xunqueira 1, que é a beirarrúa elevada para comunicar o colexio, o centro educativo e o pabellón e evitar que os nenos e nenas teñan que circular por unha zona que se inunda frecuentemente. Ou, por exemplo, as actuacións diferentes no patio de infantil. Ou no Xunqueira 2, froito dese mantemento de zonas verdes, tamén drenar unha pequena parte do patio que se inunda habitualmente. E son obras que lle exixiu o Partido Socialista ao Goberno Municipal do Benega e que se incluíron no orzamento municipal de 2025 e que están planificadas para ser executadas. Por tanto, nós, cando temos que exixir, exiximos. E temos claro que o fundamental é cumplir aquilo que lles prometemos aos pais e nais dos centros educativos, neste caso, e do conxunto de asociacións e de colectivos veciñais de Pontevedra. En todo caso, agradezo o voto a favor e esperemos que, ademais de votar a favor, insisto, os concellos do Partido Popular aproveiten ese fío directo que supostamente teñen coa Xunta de Galicia para que a Xunta execute esas obras canto antes e se eviten os problemas graves que padecen a día de hoxe os pais e nais e os nenos e nenas do CEIP a Xunqueira 1. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puente Rivera. Sometemos o punto a votación. Votos en contra da proposta. Ningún. Abstencións. Ningunha. Votos a favor. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Punto número 7. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para a recuperación, definición e posta en uso da parcela da antigua Escola Taller de Monteporreiro. Señor secretario, ten a palabra para ler o dictamen da Comisión. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión do Pleno de Benestar Social, Cultura e Iniciación Sociocultural en sesión do 5 de decembro de 2025
Ditaminou favorablemente a proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para a recuperación, definición e posta en uso da parcela da antigua Escola Taller de Monteporreiro. Votaron a favor 6, 4 do Grupo Municipal do Partido Popular e 2 do Grupo Municipal do PSG-PSOE. E abstivéronse 3 do Grupo Municipal do BNG. Moitas gracias. Moitas grazas, señor secretario. Señora Crespo Tobío, ten a palabra. Buenos días, gracias, alcalde. Hoy hablamos de la antigua Escuela Taller de Monteporreiro, pero en realidad estamos hablando de algo mucho más grande, del modelo de ciudad, de cómo se trata a los barrios y de si un conjunto de equipamientos públicos pueden pasar años en un limbo de abandono, promesas y excusas. Pero esta moción no viene a reabrir polémicas, sino que viene a cerrar una etapa. Años de indefinición en la parcela de la antigua Escuela Taller de Monteporreiro. Esta moción pretende resolver un problema que Monteporreiro arrastra desde hace demasiado tiempo. Un suelo público estratégico vinculado a la antigua Escuela Taller que ha pasado del cierre al deterioro y a usos puntuales sin planificación, sin un proyecto estable y sin una hoja de ruta. Y lo digo con claridad y sin dramatismos. Lo que desgasta al barrio no es solo el estado físico de la parcela, sino también esa indefinición permanente. Hoy funciona de facto como espacio vecinal no regulado y ha acogido iniciativas sueltas, como se expone en la propia moción, pero sin continuidad, sin encaje en el planeamiento y sin rendición de cuentas. Por eso proponemos algo razonable y perfectamente ejecutable. En primer lugar, definir usos de forma inmediata e incorporarlos al planeamiento para que el barrio deje de vivir en él mientras tanto. En segundo lugar, presentar en 60 días un documento de definición de usos con participación vecinal y criterio técnico, contemplando escenarios realistas, formación de oficios, espacio vecinal, educación ambiental, apoyo al entorno deportivo u otros usos dotacionales útiles. Y hablamos, sí, de 60 días, señora Gulía. 60 días es un plazo de despacho, no es un plazo de obra mayor, son 60 días plazo de despacho. En tercer lugar, acelerar trámites de adecuación, rehabilitación, reurbanización, pero con sentido común, por fases, empezando por lo básico y lo seguro. En cuarto, transparencia. Publicar informes y decisiones y habilitar un espacio en la web municipal con documentos y avances trimestrales. Esto no es burocracia, es evitar que vuelva la sensación de abandono. En quinto lugar, activación básica en 90 días. Limpieza periódica, desbroce selectivo, retirada de residuos, control de invasoras, señalización provisional, revisión de seguridad, priorizando actuaciones de bajo impacto y fuera del dominio público hidráulico. Sí, 90 días, son 90 días. Acciones que podría ejecutar perfectamente la Brigada Municipal y con 60 días, es decir, 90 días, 3 meses, yo creo que sería suficiente. En sexto lugar, y para que nadie use augas como excusa a posteriori, consulta técnica previa a Augas de Galicia con plano de situación para encauzar actuaciones en zona de dominio y de policía. En séptimo lugar, y muy importante, contemplar en 2026 una dotación modesta para estas actuaciones básicas, explorando financiación externa para fases posteriores. Y por último, y no menos importante, trasladar el acuerdo a la Asociación de Vecinos o Mirador y a los colectivos implicados. Además, y dicho esto, esta moción tiene una virtud. No pide humo, se apoya en herramientas que existen y funcionan. La Xunta de Galicia ha convocado para 2026 los talleres duales de empleo, con un importe total de más de 48 millones de euros. Y deja claro que los proyectos pueden ser promovidos por ayuntamientos, siempre que sean competentes y tengan capacidad técnica y de gestión. Son programas orientados a inserción. El propio extracto incluye que si se solicitan incentivos, la entidad promotora debe publicar ayudas para contratación posterior.
Y la Xunta ha explicado también que en esta convocatoria se refuerzan incentivos hasta 3.000 euros por contratación e incluso compensación para concellos por alumnado contratado, lo que encaja perfectamente con la idea de que no solo basta formar, sino que hay que facilitar el salto al empleo. Y por último, la necesidad de oficios no es un eslogan. En Pontevedra hay un desajuste de oficios. El SEPE identifica vacantes y destaca falta de experiencias técnicas. Esto es exactamente lo que corrige una escuela taller bien planteada. Aprender trabajando y dejar obra útil en el barrio. Definir, mantener, ordenar y rendir cuentas, esto no es ideología, es gestión básica. En resumen, pedimos planificación, mantenimiento, transparencia y una vía realista para que el espacio deje de ser un problema y se convierta en una oportunidad sin maximalismos y con plazos. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias, señora Crespo. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, vaya por diante que nos imos votar a favor desta moción. Bueno, a marxe dos plazos de 60 días, 90 días e la dotación modesta no presuposto do ano 2026, que novamente, pois, lles invito tamén a que, bueno, a que nos podamos poñer de acordo entre todos os grupos políticos da corporación para aprobar ese orzamento, porque claro, ustedes despois piden, pero logo votan en contra sempre dos orzamentos, as modificacións de crédito, que é onde están os cartos para facer as cousas, así que é complicado, non? Incluso de algunhas modificacións de crédito nas que neste pleno lles preguntei que me dixeran unha soa das medidas das que estaban en contra incluídas nesas modificacións de crédito e non foron quen de sinalar ningunha, votan en non porque entenden que electoralmente lles beneficia votar non, sin máis. Pero, bueno, á marxe desas pequenas cuestións, nos imos votar a favor porque, efectivamente, entendemos que é un espacio que está degradado no barrio de Monteporreiro e que debe ser atendido. De feito, no mandato anterior, o Partido Socialista empezou a actuar nesa zona, fíxose o máis urxente que había que facer, que era toda unha labor de desbroce na parcela e fundamentalmente onde están os invernadoiros da antiga escola taller, retirando dali árbores que estaban podres e que tiñan risco de caída mesmo á vía pública, retirando especies invasoras como a importante colonia de acacias que había tamén ali e, en definitiva, librando de toda a maleza e de toda esa situación de abandono que tiña a parcela, ademais de falar en numerosas ocasións coa Asociación de Veciños para atopar un uso consensuado deses terreos e darlle un uso tanto aos invernadoiros e á zona de terreo como ás propias edificacións que temos ali na escola taller. Por tanto, en coherencia con iso, e comprendendo a necesidade de que se poda sacar un partido e que se poda sacar unha utilidade a unhas instalacións que son de propiedade municipal, nos imos votar a favor desta moción. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puentes. Señor... Sí, agora sí. Señor Ouviña, ten a palabra. Ben, moi bo día a todos e a todas, moitas grazas. A verdade é que penso que esta proposta que nos atopamos hoxe aquí é bastante triste desde o punto de vista que, podería ser unha proposta interesante, mas no que finalmente calla nun documento que está cheo de exixencias e de apuros. Creo que co único obxectivo final de ensombrecer os investimentos que ali se están levando a cabo e que se van a levar a cabo nos vindeiros meses. E cando o digo, non falo destes investimentos, refírome ao novo pabillón que xa se acaba de adxudicar, refírome aos fondos do EDIL, que tamén se conseguiron por parte deste Concello para a mellora das rúas Alemanha, Reino Unido, Irlanda e Luxemburgo, para as melloras integrais na Casa de Cultura, para as melloras do campo de fútbol e de rugby, tamén outros investimentos que estamos a facer nos últimos meses e que continuamos na Rúa Bélxica, en Francia, en Grecia, en Portugal, no Centro de Cultura que acabamos de renovalo integralmente, como saberá vostede, no Mirador. De feito, fíxese o que nos interesa ao barrio de Monteporreiro, que lle acabamos de arrincar 3 millóns de euros á Xunta que os vamos a destinar
íntegramente ao barrio de Monteporreiro. Fíxese vostede, polo tanto, que estamos a falar de máis de 12 millóns de euros os que se van a investir nos vindeiros meses en Monteporreiro. Fíxese que mal tratamos os barrios, que mal tratamos a Monteporreiro. Pero non, veñen vostedes a toda presa, cunha moción que non foi presentada por urxencia, pero case, para falarnos de algo, pois, non sei, que a verdade é que ata me sorprende, porque será que non nos vimos, será que non puidemos falalo na Comisión de Mobilidade, que non vou frecuentemente, pero ainda estiven recentemente, ou nas comisións de urbanismo. Se preguntasen, se fosen rigurosos, se tivesen ademais claro cal é o destino que queren para este centro, para este local, que difire bastante o que dixeron no pleno do que aparece aquí escrito, que ademais é que non aparece nada escrito en ningún destino que lle queiran dar. Se tivesen esa rigurosidade, terían nos preguntado, terían falado con nós e saberían que nós temos en mente actuacións nesta parcela, pero non o fixemos porque non é sinxelo. E ademais de non ser sinxelo, non é inmediato, como pretenden vostedes. Xa o intentamos, xa se fixeron actuacións, xa se estivo traballando ali, pero decidimos priorizar outras, porque gobernar é priorizar. E decidimos priorizar as actuacións por máis de 12 millóns de euros das que lle falaba antes. Fíxese, este edificio, esta escola taller, está edificada como mínimo desde comezos dos anos 90, a partir do ano 94, que atopamos algunha fotografía xa, e tamén existe un acordo plenario deste Concello do ano 96, estando edificada a Escola Taller no 94, falábamos no ano 96 dunha colaboración do INEP para a creación dunha escola taller, solicitude de axuda económica ao INEP para a creación dunha escola taller e a realización de obras necesarias para a súa instalación en Monteporreiro. Fíxese, polo tanto, como están as datas, que podemos decir que o edificio urbanísticamente, digamos, non está do todo correcto, non se fixo de todo correcto que se podía ter feito. E por se fora pouco, non é desde cero, non está feita esta actuación, este edificio desde cero, senón que foi ampliado sucesivamente por parte do alumnado da Escola Taller, co cal o edificio orixinal, o edificio que temos a día de hoxe, non coinciden, non é o mesmo. E para máis inri, isto sabería, se nos tivesen preguntado con anterioridade, este edificio está construído encima dunha zona verde catalogada así polo Plan Xeral de Urbanismo. Isto implica que non se poden facer nin cambios de volume, nin cambios de uso, nin consolidacións integrais do que ali temos. O obxectivo, cando os edificios que están na zona verde, é que desaparezan para que aí aparezan zonas verdes. Agás que se modifique o planeamento. Sen modificar o planeamento non poderíamos executar ningunha das melloras. Por ese motivo, estes que lles acabo de desgranar, voulles propoñer un acordo. Propóñolles que retiren a moción e que continuemos a senda de traballo que nos teñamos iniciada, que é encargar un estudo para avaliar o estado do centro da Escola Taller e tamén do que podemos destinar aí. Tamén é certo, voulles a decir a verdade, non vai ser un encargo inmediato, basicamente porque agora mesmo estamos centradas e centrados en sacar adiante eses 12 millóns de euros que temos diante. Non vai ser en 60 nin en 90 días, pero é o noso compromiso poder sacar adiante este estudo. Compre, polo tanto, sacar primeiro o que temos por diante antes de destinar aos técnicos e técnicas a novas actuacións. Iso sería xestión. O resto é populismo. Polo tanto, agardo que non se aprobe esta falta de respecto ao pleno, esta falta de respecto á veciñanza de Monteporreiro, porque a día de hoxe é inexecutable. E así creo que xa o expuxen ao longo de toda a miña intervención. Agardo que rectifiquen e que poidan sumarse ao carro da sensatez. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señora Ubiña. Señora... Aquello. Señora Crespo Tobío, ten a palabra. Sí. Vou empezar por... Señora Ubiña, esta
esta moción no viene a negar que se hayan hecho cosas en Monteporreiro. Viene a señalar lo esencial que sigue pendiente. Aquí nunca faltan planes, lo que falta es que alguno aterrice antes de jubilarse. Me alegro de cualquier actuación que se haya en este mandato, pero es que el punto es si la mejora se nota en la vida diaria del barrio. Y lo que nos trasladan muchos de los vecinos es que no les llega. Porque las calles Dinamarca y Holanda, por ejemplo, siguen en un estado muy deficiente, con riesgo para coches y viandantes. Porque lo acordado con los jardines de la UNED, la mejora y la apertura al vecindario, sigue sin cumplirse. Porque el aparcamiento continúa sin una solución integral. Porque el centro cultural sigue esperando que el informe técnico se traduzca en obras reales. Porque los parques caen a abandono y se actúa a cuentagotas. Porque el campo de fútbol sigue en espera, sin calendario claro. Y porque lo único prometido, lo que avanza, es mínimo y no garantiza que se vea terminado ni en este mandato. Por eso esta moción no es un reproche, es una propuesta de método. Definir usos, actuar por fases, mantenimiento en plazos y transparencia. Y además una palanca de empleo para el barrio, una escuela taller u obradoiro con oficios útiles. Si de verdad se ha hecho mucho, como usted dice, entonces no debería haber ningún problema en poner fechas responsables y expedientes y aprobar hoy un plan verificable. Y por otro lado, la excusa que me pone de que está declarado zona verde, para nosotros, para el Grupo Popular, no es una excusa, porque eso es una tarea de gobierno. Cuando un espacio es estratégico para la ciudad, este concello sabe perfectamente firmar convenios, pedir cesiones, negociar con otras administraciones y, si hace falta, modificar el planeamiento, como ha hecho en otros barrios y en otros proyectos. Lo que ocurre es que Monteporreiro no ha sido prioridad política. Y hoy podemos seguir analizando futuros usos, como me está pidiendo a su propuesta. Lamentablemente tengo que decirle un no rotundo, porque es que queremos otros 10 años esperando. No, queremos empezar de una vez a decidir, a proyectar y a ejecutar. Monteporreiro no pide un milagro, pide que una instalación que ya fue útil deje de ser un decorado para la Cámara y vuelva a ser una escuela taller de verdad. Y eso solo tiene una forma de demostrarse, votando a favor de esta moción y cumpliéndola después. Nada más. Moitas grazas, señora Crespo. Señor Oubiña, ten a palabra. Señor Puentes. É que non o vi aquí. No. Ten a palabra o señor Puentes. Sí, nada, moitas gracias. Simplemente un apunte rápido, nada máis, non? Porque, bueno, a moción está centrada no que está centrada, que na escola taller, pero se hai que facer repaso de investimentos en Monteporreiro, eu creo que o incumprimento máis antigo que temos en Monteporreiro é a promesa de Alberto Núñez Feijóo de cando chegou a ser presidente da Xunta de Galicia no ano 2011, creo recordar, é dicir, hai 24, 25 anos, non, 2009, certo, hai xa 16, 17 anos, perdón, 16, 17 anos, que prometeu investir 1.500.000 euros en Monteporreiro para reurbanizar. Non digo alcalde que máis, non sei, eu quedeime con 1.500.000 do que non fixo prácticamente nada. Só unha pequena parte da rúa Alemaña, non? Ese é o incumprimento máis antigo que ten Monteporreiro. E iso, á marxe do que podamos facer na escola taller, que evidentemente é importante, reurbanizar o espacio público si dinamiza o barrio e si que permite mellorar as condicións de vida dos veciños e veciñas cada día, porque o espacio público se pisa cada día. A escola taller, pois ali poderánse poñer determinados equipamentos e poderá beneficiarse evidentemente o conxunto da veciñanza de Monteporreiro, pero desde logo con impacto no día a día menor
acordo que ten a reurbanización do espacio público, e esa é unha promesa incumplida por Alfonso Rueda e por Alberto Núñez Feijóo xa durante o tempo que foi presidente da Xunta de Galicia. Por tanto, bueno, fagamos repaso se queremos tamén, non? Ou tamén temos pendente, neste caso, no sentido positivo, para poder executar xa por fin, por exemplo, os Xardíns da UNED en Monteporreiro, tamén a proposta do Partido Socialista, tamén co seu voto a favor ao orzamento do ano 2025, cun proxecto que xa ven do mandato anterior, non? Ademais de outras intervencións no espacio público. Pero, insisto, non se trata diso. Centrémonos no que estamos de acordo, que é en abrir a escola taller, en sacarlle partido a esa infraestructura que evidentemente a día de hoxe está absolutamente infrautilizada e en recuperala para o uso dos veciños e veciñas. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Puente. Señor Ubiña, ten a palabra. Efectivamente, non querían ensombrecer os investimentos e as actuacións que se están a desenvolver en Monteporreiro. Para nada era un reproche. Non, desde logo, se non o era, pareceselle bastante, non? Ata chegar ao punto de que nos propoñen modificar o planeamento en 60 ou 90 días. Eu xa me quedo alucinado. De verdade que lamento profundamente que prefiran o titular de prensa unha xestión honesta. Vostedes insisten en obrigarnos a aprobar uns prazos de 60 ou 90 días que saben perfectamente que son técnicamente inviables en xeral, máis aínda sen paralizar outras obras, e desde logo nós non imos votar en contra de recuperar espazos para a veciñanza, porque por suposto estamos de acordo, por suposto, de feito, estaba na nosa mente e así o estamos a facer, porque é a nosa vontade cando así é posible, e cando non o é, pois o que preferimos é priorizar o que verdadeiramente o é. Pero, desde logo, tampouco podemos votar en contra tampouco podemos votar a favor dunha ficción, que é o que aquí nos propoñen. O noso voto vai a ser a abstención. E abstémonos porque non queremos ser cómplices do seu engano. Vostedes queren venderlles aos veciños que en 2 meses vai haber unha solución máxica, milagreira e fantástica e estupenda para unha zona verde complexa que ademais require a modificación do plan xeral. Adiante, véndanlles o que lles dea a gana. É o seu dereito, fágano. Agora ben, nos preferimos dicirlle a verdade, ser honestos cos veciños e coas veciñas de Monteporreiro, ser honestas e honestos con este pleno. Agora, toca executar o pabillón, toca executar as reformas viarias, toca executar a reforma integral que vai a complementar a que xa se fixo na Casa de Cultura, toca executar o campo de rugby, etc., etc., etc. E despois, cando fagamos, sen prazos falsos, sen poñernos paus nas rodas, ocuparémonos da escola taller. Quédense vostedes coa súa pancarta, que nos ímonos quedar coa xestión real do día a día do barrio de Monteporreiro e dos demais barrios. Nada máis, moitas grazas. Ubiña, señora Crespo, ten a palabra para rematar o debate. Al BNG, con su abstención en este asunto, le digo que la abstención es la forma elegante de dejar la escuela taller exactamente donde está, cerrada. Al PSOE le agradezco el voto favorable, pero le recuerdo que la coherencia se verá cuando haya que pelear dentro del Gobierno para que esto no se quede en otro estudio más. Y le recuerdo a los especialistas de la hemeroteca que el vecino lo que ve es quien, teniendo el poder para hacer las cosas, decide no hacerlas. Y hoy la forma de demostrar el apoyo a Monteporreiro, señor Ubiña, es votando a favor de esta moción y cumpliéndola después. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señora Crespo. Sometemos o punto a votación. Votos en contra da proposta, ningunha. Abstencións, 9. Votos a favor, 14. A favor, 14. Apróbase por maioría. Pasamos ao punto número 7 ou 8. Proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativo á execución da Vía Verde das Rías Baixas, prolongando até Pontevedra a Vía Verde dos Salnés, tramo Portas Calda de Reibarro, Pontevedra, e ata Arcade a Vía Verde Vigo Redondela. Señor secretario, ten a palabra.
Moitas gracias, señor presidente. A Comisión Informativa de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servicios, en sesión de data 9 de decembro de 2025, ditaminou a proposta do PSG-PSOE relativa á execución da Vía Verde das Rías Baixas prolongando a data Pontevedra, a Vía Verde do Salnés e ata Arcade e a Vía Verde Vigo-Redondela. O resultado da votación foi Bloque Nacionalista Galego ditaminouse favorablemente por maioría absoluta dos membros da Comisión e dita proposta cos votos a favor 3 do BNG, PSOE 2 votos a favor e 4 abstencións do Partido Popular. Moitas gracias. Moitas grazas, señor secretario. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, pois traemos a este pleno unha vez máis, eu creo que un deses asuntos que nos debería unir a todos e nos que deberíamos estar de acordo plenamente porque se trata de facer algo que en principio atopa eco e atopa vontade por parte dos diferentes gobernos independentemente da cor política que os goberna, Xunta de Galicia, Diputación de Pontevedra e Concello de Pontevedra, e que ademais é clara e obxectivamente positivo para o conxunto de veciños e veciñas dos concellos polos que discurriría esta Vía Verde das Rías Baixas. Que se trata simplemente de poder continuar o traballo feito entre Vigo e Chapela e o traballo feito entre Vilagarcía de Arousa e Portas, acercar estas dúas vías verdes que temos na provincia, unilas e con ese epicentro en Pontevedra poder desenvolver na nosa provincia unha senda peonil e ciclista de case 60 kilómetros entre Vilagarcía e Vigo, que é unha infraestructura que estaría ao servicio dos veciños e veciñas dos concellos polos que discorrería, pero que tamén significaría un importante foco de atracción turística sostible, como xa está pasando noutros concellos que teñen vías verdes e dese turismo que nos interesa, de calidade, sostible e que non interfiere no normal desenvolvemento da vida dos veciños e veciñas. Por tanto, para facer realidade esa Vía Verde das Rías Baixas quedarían pendentes de executar 3 tramos: traer a vía verde desde Portas ata Pontevedra ao longo dos 15 kilómetros que separan estes dous concellos, que o tramo que está nun estado de maior maduración froito do traballo desenvolvido no anterior mandato municipal por parte do Concello de Pontevedra e particularmente do Partido Socialista, acordando cos concellos de Portas, Caldas de Reis e Barro, ademais do de Pontevedra, unha proposta de trazado que xurdiu de un colectivo cidadá como é Pedaladas, aproveitando o Camiño de Santiago e sendas forestais, dado que non hai prácticamente ningún tramo de vía en desuso en todo este espacio, e que ademais esa proposta de trazado ten xa dúas cousas moi importantes avanzadas, que é un estudo de execución, un estudo previo de execución, un proxecto previo que valora en algo máis de 2 millóns de euros a execución material desta obra e tamén un acordo coa Fundación dos Ferrocarrís Españois, coa DIF, por tanto, para poder incluir esta senda dentro do catálogo de vías verdes de España e, por tanto, que sexa a todos os efectos unha vía verde. E, ademais, o proxecto máis executable, posto que xa os terreos están a disposición, non hai que xestionar a adquisición de novos terreos e os traballos consistirían basicamente en sinalización, de acordo coa sinalización que teñen as vías verdes e en consolidación dese trazado con pequenas obras de accesibilidade nos puntos onde sexa necesario. Porque ademais tamén xa o Concello de Pontevedra no mandato anterior avanzou nun dos puntos máis sensibles desta vía verde, que era a rehabilitación da antiga ponte do ferrocarril sobre o río Lérez cos fondos EDUS. Por tanto, é o treito que está máis maduro. A continuación, trataríase de prolongar a vía entre Pontevedra e Arcade, outros 14 kilómetros, aí sí, aproveitando a vía bella do ferrocarril, tramo que está todavía, despois de que o Goberno de España por fin o desbloquease, pero que ten todavía uns traballos previos moi importantes, posto que está pendente de redacción o proxecto e, sobre todo, está pendente de decidir cal vai ser o trazado definitivo e de conseguir a plena disposición dos terreos para poder executalo. E, por último, achegar a vía desde Arcade ata Chapela, onde finaliza actualmente a vía verde que ven de Vigo, que son outros 16 kilómetros e que aquí,
directamente pois é o tramo que está máis verde, non? Posto que temos que pensar incluso, ou teríamos que pensar por onde discurriría esta senda. En todo caso, igual que pasou na vía verde entre Vilagarcía e Portas, correspóndelle á Deputación Provincial de Pontevedra e á Xunta de Galicia o impulso desta infraestructura que é de claro interese autonómico e de claro interese provincial, coa colaboración evidentemente dos concellos no seu mantemento posterior, como pasa na vía verde do Salnés ou na Vigo-Chapela. Así, seguindo o modelo desenvolvido polo anterior goberno encabezado polo Partido Socialista na Diputación Provincial e que deu como resultado que en agosto do ano 2020 se inaugurase a vía entre Pontevedra e Chapela, o Concello, perdón, entre Vilagarcía e Portas, o Concello de Pontevedra, na sesión plenaria celebrada o pasado maio do ano 2025, aprobou por unanimidade, co voto favorable de todos os partidos, unha moción do Partido Socialista pedíndolle á Deputación que executase esta infraestructura. O certo é que, desde aquela, celebrouse tamén un pleno na Diputación Provincial no que o Partido Popular é certo que non respaldou a mesma moción que aquí se presentaba, non a respaldou no pleno da Diputación Provincial, e o señor Domínguez fixo unha das que nos ten acostumbrados, que é votar unha cousa aquí a contraria ao outro lado da praza, aínda que o texto sexa exactamente igual, pero polo menos tivo decoro o señor Cubela, que era o portavoz naquel pleno da Diputación Provincial, o portavoz do Partido Popular, de dicir que, votaban en contra porque xa a Diputación estaba traballando nisto e, por tanto, non había nada que pedirlle, pero dixo literalmente que o Partido Popular e o Goberno Provincial estaban a favor de completar a grande vía verde das Rías Baixas, a grande vía verde do noroeste peninsular. Nos quedámonos relativamente tranquilos, aínda que, coa tranquilidade que nos podemos quedar cada vez que o Partido Popular se compromete a algo, porque normalmente sempre hai unha sorpresa desagradable polo camiño que lles fai cambiar de postura e demostrar que unha cousa son as palabras e outras son os feitos e que os compromisos do PP teñen moito de papel mollado en moitas ocasións. E así, desgraciadamente, foi, porque resulta que o pasado 18 de novembro, despois dese voto do vicepresidente da Diputación neste pleno a favor da vía verde das Rías Baixas e de que no pleno da Diputación se comprometese o Partido Popular a executala, o pasado 18 de novembro o presidente da Diputación acudiu a unha reunión en Madrid co ADIF, con responsables do ADIF, para falar supostamente da vía verde, e o único que se traslada dese acordo posteriormente é que ali se falou nada máis do tramo entre Pontevedra e Arcade, do que se fala a raíz de que o Goberno de España decida desbloquear ese tramo, decida poñer a disposición dos concellos afectados ese tramo de Vía Vella e de que o Concello de Vilaboa reclame a execución desa vía verde. E nada se traslada, nada se fala por parte do Partido Popular dos outros dous tramos, de Portas Pontevedra e de Arcade Chapela. Por tanto, se non executamos eses dous tramos que permitirían conectar Portas con Pontevedra e Arcade con Chapela, en vez dunha gran vía verde, unha gran senda peonil e ciclista das Rías Baixas, 60 km, o que teríamos sería 3 sendas inconexas no conxunto da provincia de Pontevedra, unha de 9 km entre Vilagarcía e Portas e outra dunha distancia aínda inferior de 5 km entre Vigo e Chapela e 14 km entre Pontevedra e Arcade. 3 mini vías verdes que desde logo non terían sentido ningún, máis aló de que evidentemente mellorarían a situación que temos na actualidade. Por eso, rogamos unha vez máis, dada a boa disposición que hai supostamente por parte dos tres partidos políticos que formamos parte desta corporación e dada a boa disposición que polo menos públicamente parece que hai por parte da Xunta e da Diputación, de que por favor se contemple, como reclaman moitos colectivos ciclistas e moitos colectivos veciñais desde Vilagarcía ata Vigo, que se execute a vía verde das Rías Baixas na súa totalidade e se inicien en paralelo os traballos non só de Pontevedra ata Arcade, sino tamén de Portas a Pontevedra e de Arcade ata Chapela. E podamos ter esa gran infraestructura que beneficiaría moito aos veciños e veciñas e tamén ao sector turístico da nosa cidade e do conxunto da provincia de Pontevedra. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puentes. Señor Mosqueira Lorenzo, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. Isto da Vía Verde, creo que os que sigan aquí dentro de 10 ou 15 anos van a seguir dando voltas ca Vía Verde. Ora, canto antes se empuxe para facela,
pois igual en vez de 10, 15 anos ou 20, pois son 10 ou 5. 5 dubido moitísimo. Pero está ben, que o Camiño de Santiago, por exemplo, lograr que este en un estado decente, empezouse hai moitísimos anos e, bueno, vai millorando. E isto, hai sitios nos que ten unha grave dificultade. Onte estaba lendo unhas declaracións, un informe da Unión Europea, na que se vai poñer extraordinariamente exixente, non se exixente con todo, despois que fagan caso, pero, bueno, en que as vías de ferrocarril de toda a Unión Europea teñan conectividade militar. Ou seja, que teñan todos o mesmo ancho. Ou seja, que esa cesión que se fixa a Diputación por 10 anos, é posible que, como isto siga así, non se renove. Simplemente a facerse unha idea das dificultades que ten isto. Ten unhas dificultades enormes e, polo tanto, hai que ir avanzando, non como... Bueno, aquí chámase Vía Verde, bueno, a todo, quer dizer, claro, eu non sei como a ponte de Monteporreiro se pode integrar dentro dunha Vía Verde, non o sei, nin po norte nin po sur, non o sei, francamente. Mirando os planos, mirando non sei que, conocendo a zona, hai que facer unhas infraestructuras tremendas. Entonces, quere dicir eso que renunciamos ou que poñamos? Non, en absoluto. Simplemente que sexamos conscientes das dificultades. Seguramente o tramo máis fácil de facer sexa hasta Portas, non? Pontevedra a Portas. Despois na cidade non é fácil. Despois en Arcade non é fácil e demais. O asunto é, canto antes nos poñamos e miremos as dificultades, vayamos buscando as solucións, pois mellor será, non? Constame que o presidente da Diputación ten interese ou está disposto a tirar cara adiante. Vamos a ver se os propios funcionarios da Diputación permiten que se gasten cartos en unha cesión a 10 anos. Non está facendo. Cando un concello pide calquera, creo que a cesión é 30 anos para permitilo. Non sei como está, seguramente que a intervención a Secretaría do Concello sabría mellor que nós, pero en unha cesión sobre un ben a 10 anos, facer un investimento potente, vamos a ver se tal. Que quero dicir con isto? Que as dificultades son francamente enormes. Hai que tomar moitas decisións, moitas, porque non se pode facer se é que pola cesión a 10 anos se imposibilita. Hai posibilidade de sacalo fora, que probablemente haxa que sacalo fora en moitos sitios. Pero digo que hai que tomar moitas decisións, hai que mirar moitas alternativas e hai que facelo. E repito, eso supón que dicir, bueno, pois entonces parece, que a mí sempre me acusan de pillar todos os peros, pero todos os peros supón que superados buscas a vía de resolvelo. Se non lle buscas os peros, despois igual te enganchas e non das feito nada. Andas a voltas anos e anos sin resolvelo. Por lo tanto, creo que está ben impulsalo, que está ben poñelo. Eu dixenlle ao presidente da Diputación que debía encargar un estudio de viabilidade antes de nada. Un estudio de viabilidade serio, de xente que sepa, que conoza a administración, que coñeza as condicións en que pode traballar e que coñeza as solucións que encargara. Porque creo que sería a base máis sólida para arrancar, para ir tomando decisións. E nada máis que vamos a votar a favor e agardo que siga para impulsar e poidamos seguir avanzando nesta vía verde ou alternativa, porque entre Pontevedra e Porto non sei se é unha vía verde ou o Camiño de Santiago. Falando, claro, non sei quen vai dominar. Nós levamos moitos anos en Galicia co Camiño de Santiago. Entón, duplicamos. Bueno, sería un problema menor, absolutamente menor, pero bueno, que hai que incluso ir definindo e resolver. Moi buenos días. Gracias, señor alcalde. Venimos de firmar un acuerdo entre Concello y Diputación muy bueno, pero ahora hay que cambiar un poco el tono. Porque miren que sabíamos que Lores y el PSOE
lo sabíamos todos desde hace mucho tiempo, eran incompetentes. Pero lo que no teníamos claro y no podíamos imaginar nunca es que el Partido Socialista fuese a poner esa incompetencia en forma de moción aquí. La verdad es que me ha llamado muchísimo la atención que hayan traído esta moción que habla de la incompetencia de los mandatos anteriores y de este mandato. Porque dicen ustedes en su moción, y lo anuncian y lo escriben en reiteradas ocasiones, y lo anunciaron en los medios públicos, que tenían ya desarrollada la vía verde, tenían una propuesta de trazado, tenían una memoria de obra valorada en 2 millones de euros, dicen además que habían conseguido fondos europeos para esta vía verde, pone aquí a través del Plan de Sustentabilidad Turística y Destino. Muy bien, si tenían ustedes la intención política, si tenían el proyecto, si tenían el dinero, ¿dónde está la vía verde? ¿Qué ha pasado en estos 5 años? ¿Qué ha pasado? ¿Tenían todo? Claro, ¿qué ha pasado? Sí, la culpa es siempre del PP, es decir, tenían todo para hacerla y no la han hecho. Y lo traen aquí por escrito diciendo, bueno, como nosotros no hemos sido capaces y como la Diputación de Pontevedra va a hacer una vía verde, ¿qué podemos decir? Bueno, pues vamos a traer una moción al Pleno del Concello de Pontevedra para que la Diputación haga una vía verde y haga lo que nosotros no hemos hecho durante estos 5 años. Yo, de verdad que cuando vi la moción, creí que esto era, por lo menos, extraño, si me lo dejan decir. Y luego llegan y tienen unos fondos europeos, y esos fondos europeos tienen que hacer una modificación de crédito para trasladarlos, porque los iban a perder, al mercado, que nosotros votamos a favor. Y anuncian desde el Concello, sin hablar con nadie, que es que la vía verde la va a hacer la Diputación. Y entonces este dinero que teníamos destinado, dicen que la va a hacer la Diputación. Yo creo que han perdido ustedes un poquito aquí el punto de vista de lo que tienen que ser las cosas. Yo entiendo que el señor Lores está haciendo cosas raras porque está un poco nervioso. En primer lugar, ya recientemente ha sido muy simpático y yo me enorgullezco de ello. El señor Lores ha ido a un acto, a la Basílica de Santa María, un acto civil, para conmemorar los 100 años de la aparición de la Virgen, dirigido por 3 arzobispos. Me parece muy bien que sea un acto civil el anunciar eso. Me llama también la atención que el señor Mosquera recientemente haya presentado una obra de la Diputación diciendo que va a costar 1,5 millones más o menos. Sería un show. Aquí en el Concello anuncian obras de la Diputación. Yo creo que andan un poco perdidos, pero desde luego creo, y lo digo de verdad, que ustedes no se están enterando muy bien. ¿La Diputación tiene un compromiso con la vía verde? Absoluto. ¿La Diputación va a avanzar con la vía verde? Absolutamente. Y de hecho, el presidente de la Diputación se ha trasladado y así lo ha dicho. ¿Qué pasa? ¿Cuál es el problema de fondo? Lo que acaba de decir el señor Mosquera. El problema de fondo es que una parte del trayecto que ustedes proponen no se corresponde a una vía verde. Una parte del proyecto que ustedes dicen no encaja con una vía verde. Por lo tanto, es difícil de encajar. Y es difícil tomar una decisión sobre el voto en esta moción en el Concello de Pontevedra para exigirle a la Diputación que haga algo no solo en el Concello, sino en todos los sitios. Porque el trazado que ustedes presentan no se corresponde exactamente con una vía verde. Por lo tanto, ¿qué vamos a hacer? Vamos a votar abstención. Abstención porque desde la Diputación de Pontevedra estamos comprometidos con la vía verde, vamos a seguir avanzando, estamos comprometidos con toda la vía verde, pero desde luego lo que tenemos que hacer es, no podemos votar lo que dicen ustedes hacer inmediatamente, no, tenemos que ir haciéndola, yo creo que ponen ustedes inmediatamente. Vamos a comprometernos con la vía verde, vamos a abstenernos sabiendo que inmediatamente es mucho más rápido que 60 días. Vamos a comprometernos con la vía verde, nos vamos a abstener para hacer los estudios pertinentes. Hay un compromiso en la Diputación de Pontevedra con la vía verde, pero, hombre, claro, llevarlo aquí al Concello de Pontevedra cuando ustedes tenían todo el compromiso, consiguieron los fondos y al final no la hicieron y no la ejecutaron, yo creo que es poner de manifiesto su incompetencia y querer poner y pedir siempre, que es lo que hacen últimamente, no hacen lo que tienen que hacer con los presupuestos del Concello de Pontevedra, lo que hacen es traer aquí cosas para que otras administraciones hagan. Lo que tienen que hacer aquí es exigir al Concello de Pontevedra qué es lo que tienen que hacer. De todas formas, decirles, hay un compromiso serio, profundo y demostrable de la Diputación de Pontevedra con la vía verde, se están dando, se están avanzando, pero claro, lo que ustedes nos hacen aquí con esta moción es demostrar su clara incompetencia de los últimos años. Muchas gracias. Gracias, señor Domínguez. Señor Puente Rivera, tiene la palabra.
Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, eu a min ás veces explótame a cabeza intentando seguir os razonamentos ou as piruetas argumentativas do señor Domínguez para xustificar os seus posicionamentos, non? Mire, aquí o único que non fixo nada na Vía Verde foi o Partido Popular e foi a Xunta de Galicia. Básicamente, porque, como eu lle dicía, cando no anterior mandato se logrou o acordo cos diferentes administracións, cos diferentes concellos afectados para poder desenvolver esa Vía Verde entre Portas e Pontevedra, o que se lle pedía daquela era que Xunta e Diputación, exactamente igual que fixeran na Vía Verde do Salnés, se puxeran de acordo. Demais, fomos tan xenerosos que dixemos non pasa nada. No tramo que pertence ao término municipal de Pontevedra, asume o Concello de Pontevedra ese investimento e que a Xunta e a Diputación se encarguen de Portas, de Caldas e de Barro. Un concello, ademais, gobernado por vostedes, que é o de Portas. Como se fixera, insisto, na Vía Verde do Salnés, onde a Diputación fixo absolutamente todo. Pero fomos tan xenerosos que dixemos, término municipal de Pontevedra, fai no Concello de Pontevedra. E, efectivamente, con cargo a iso, executamos os fondos que tiñamos a través de EDUSI para poder, algo máis de 200.000 euros, para poder restaurar a ponte do ferrocarril en Monteporreiro, que formaría parte dese traxecto, e, posteriormente, a través do Plan de Sostenibilidade Turística en Destino, se conseguiron casi 700.000 euros de fondos Next Generation para facer esa conexión entre Barro e a estación do ferrocarril de Pontevedra, que sería que permitiría logo chegar hasta Arcade con esta segunda actuación da que sí falou a Diputación Provincial. Por tanto, a ponte do ferrocarril sobre Monteporreiro está restaurada ou non está restaurada? Por igual me perdín eu. Eu creo que está feita desde hai xa máis de 2 anos. Por tanto, sí executou o Partido Socialista e o Goberno Municipal de Pontevedra esa actuación que tiña pendente. E sobre o outro, os 700.000 euros entre Barro e a estación do ferrocarril de Pontevedra dos fondos de Plan de Sostenibilidade Turística en Destino, home, non están executados polo que vostede acaba de dicir, pero eu estou alucinando ou flipando, se quere mellor a expresión. Porque, dime vostede, cámbianos de destino, como nos pediu o Goberno Municipal e votamos a favor todos os grupos para destinalos ao mercado municipal, creo que foi nun pleno en outubro, por aí aproximadamente, dicir, hai 2 meses, cando no pleno de maio de 2025, vostede e todos os concelleiros do Partido Popular votaron a favor dunha moción do Partido Socialista que dicía dirixirse á Xunta de Galicia para solicitar a sinatura dun convenio para a redacción dos proxectos construtivos destes tramos de Vía Verde que quedaban pendentes e instar a Presidencia da Diputación a iniciar o estudo para conectar esta nova infraestructura de Vía Verde entre Vigo e Redondela, creando un itinerario peonil continuo entre Vilagarcía e Vigo con centro en Pontevedra. É dicir, vostedes votaron a favor neste pleno de facer a Vía Verde das Rías Baixas nas condicións que agora di que non lle valen do Camiño de Santiago e demais, porque xa se dicía nesa moción. Foi ao pleno da Diputación. No pleno da Diputación o Partido Popular dixo que estaba comprometido coa execución da Vía Verde das Rías Baixas e que se iba a completar esa infraestructura. O presidente da Diputación Provincial dá varias entrevistas en varios medios de comunicación nos que di que a Diputación se vai e se compromete a executar esta infraestructura. E agora nos critica porque os fondos que tiñamos destinados a iso, dado que a Diputación iba a comprometerse, iba a facer esa infraestructura, os destinamos a outra cousa para non duplicar o investimento. É dicir, estános dicindo vostede que non nos fiemos da súa palabra. E que cando nos promete algo, pode ser que sí ou pode ser que non, guarda el dinero por si acaso logo te traiciono e non cumplo lo que voto a favor ni lo que te digo. Porque é o que me está dicindo. Porque exactamente se fixo igual con outros fondos europeos. Por exemplo, os que estaban solicitados para Valdecorvos, para as balsas de inundación natural, unha vez que a Xunta de Galicia se compromete a executar esas balsas de inundación natural, os fondos que o Concello tiña solicitados para eso de fondos europeos se destinarán a outro fin. É que, se xa nin nos podemos fiar do que vostede vota e do que vostede di na prensa e neste pleno, hombre, apaga e vámonos. É dicir, son, non sei, tan inxenuo que me sigo fiando da súa palabra e do seu voto cando di que vai facer algo. Pero vexo que non debería facelo. Entón, cumplan e non busquen excusas. Mire, e remato, que a Vía Verde entre Portas e Pontevedra tiña que discurrir polo Camiño de Santiago e por pistas forestais e que entre Arcade e Chapela vai ter que ser así, é algo que se sabe pois desde o ano 2022, que se empezou con estes traballos, ou desde o ano 2021. Pero iso non supón ningún problema, absolutamente ningún. Evidentemente, as vías verdes puras, no sentido
máis puro do término infraestructura discorren por vías do ferrocarril antigas, que teñen un trazado, que teñen evidentemente unhas características que son as propias do ferrocarril, pero, insisto, na reunión que este Concello celebrou coa Fundación dos Ferrocarrís Españois hai 2 anos e pico, 3 anos casi, e como acontece noutras zonas do territorio español, sí que se permite a conexión de tramos de vía verde pura, como son os 3 que teríamos aquí, a través de camiños persistentes, a través de sendas que lle dean continuidade a esas vías verdes. E non só é a conexión, é que, insisto, a todos os efectos son calificados como vía verde, son sinalizados coa sinaléctica propia das vías verdes e o Goberno de España e o Adif os promocionan e os inclúen no seu catálogo oficial de vías verdes. Por tanto, o trazado é diferente ao do ferrocarril? Evidentemente. Eso é impedimento para que poda ser considerado a todos os efectos vía verde exactamente igual que o que discurre por vías antigas do ferrocarril? Non é impedimento ningún e se pode facer. Por tanto, bueno, non se escude niso e agradezo a abstención e espero que podamos traballar todos xuntos. E por último, señor Mosquera, eu entendo os seus peros, as súas dúbidas, que son habituais cando unha cousa lle gusta a medias, pero, en todo caso, a ponte do ferrocarril de Monteporreiro ten saída perfecta cara a Lérez, cara a zona do Centro de Saúde de Lérez, simplemente cunha senda que discurra polos terreos que temos expropiado na parte de arriba do túnel vello e dos 2 túneles novos. E máis, incluso existe unha proposta de trazado para esa senda que non deseñamos nós, que deseñou o director xeral de mobilidade do Concello de Pontevedra, que supoño que algo disto saberá para conectar eses camiños que nos levarían logo hasta a Xunqueira de Alba e de aí ata Barro. Por tanto, ese pero, elimíneo. Todos os demais compartímolos, porque evidentemente niso consiste traballar en atopar solucións aos problemas que tenemos neste momento enriba da mesa. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puentes. Señor Mosqueira Lorenzo, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Parece que o señor Domínguez lle fastidiou extraordinariamente que o inicio do ano xubilar fora con acto civil. Parece que lle fastidiou. Claro, porque o criterio deste alcalde foi sempre acto civil, ali estou, acto religioso, o demais, non. Entón, parece que lle fastidiou, porque o criterio xa o coñecía. Bueno, pois, sinto, fale que fale con quen organizou, que non fomos nós, non fomos nós quen organizamos, senón que foi, bueno, pois a cofradía, o bispado, quen fora. Ben, iso é unha cuestión. Segunda, creo que o acceso a Castro Senín levase falando del polo menos 20 anos. Polo menos 20 anos que tiña eu a responsabilidade. Falárase antes xa con Juan Luis Pedrosa, falárase, creo que incluso con Collán. Polo tanto, non é ninguna novedade, pero tampouco é novedade que no mandato pasado si se propuxa a Diputación e si empezaron os traballos previos para facelo. É moito menos a novedade que quedou ali unha glorieta, unha redonda, na variante de Montecelo para precisamente enlazalo. O sea que non sei de que se sorprende, porque aparte yo dixemos por activa e por pasiva nas reunións que tivemos tanto co presidente da Diputación como con vostede. Non sei por que se sorprende. O sea que lle dicimos, depois se sorprende e dicir, isto é unha proposta que se faga. Non entendo. Ben, con respecto aquí, ao final, botarse os trastos á cabeza e dicir exageracións, e demais é moi fácil, é un recurso demasiado fácil, hai que afinar un pouquiño, señor Domínguez. Vamos a ver. Por que non se fixo, non se avanzou no proxecto de Vía Verde entre Pontevedra e Arcade? Porque a DIF dixo que iso non estaba desafectado, nin o iba a desafectar. Por lo tanto, non había disponibilidade dos terreos. Punto. Cando cambiou eso? O ano pasado. O ano pasado, non antes. Cambiou o ano pasado que a DIF veuse co problema de que ten que soster, non que lle medra, aquí nas Rías Baixas é como se fora tropical, nace de todo, e medra rápido, entonces medra e abroza, ten que limpar, o sea, que ten uns custes a cambio de nada. E entonces di, home, mira, toma, que o leva a Diputación ou que o leve quen queira, e que o manteña, doio por 10 anos. Bueno, pois alá. Xa é unha condición moi feble, como dixen antes. Pero é para non sostelo, basicamente, é dicir, pero por qué? Porque en Europa nos din que hai que ter alternativas para poder unificar en algún momento o ancho das vías.
vale? E se nos desfacemos desto, dinos, oiga, ustedes non están pensando, non están engañando, teñen un ancho de vío distinto e non teñen reserva para facer unha vía de mercadorías con outra ancho. Ese é o problema, exactamente en esos términos, para entenderlos. Entonces, non sei onde está como dixo, inutilidade, incapacidade, que máis era, non sei cantas cousas máis. Non, mire, é que é público, é notorio, é coñecido porque se fixo. Ora, xa é o concepto de vía verde que, digo, por favor, que se interprete ben, é que xa non sei a onde chega, porque se resulta que vamos que a vía verde non ten salida e de repente poñemos unha pendiente do 25% do 18% e demais, esa é a continuidade da vía verde, entón eu teño que volver a ler o manual, francamente, seguramente me quedei atrasado no manual de Vía Verde, de, precisamente, Vía Verde, grande ventaxa, que a plataforma do tren ten unha pendiente moi baixa, ten unha sección, co cual é moi cómodo para andar en bici ou que sexa. Vale, que pode ter algunha excepción, sí, pero que parece que xa as excepcións poden chegar casi ati o infinito. Me parece que dar voltas, señor Domínguez, liouno un pouquiño, máis, que non creo que teña moito sentido, vamos a votar a favor co espírito que dixe antes. Vamos a seguir impulsando, non pretendemos que isto este feito igual, dixen antes, igual co Camiño de Santiago, había puntos moi complicados, fóronse resolvendo, fóronse mellorando, quedan por facer, claro que quedan. Bueno, pero vaise mellorando. Se cadra aquí, pois igual non logramos que este feita en 5 ou 8 anos completa das Rías Baixas, non sei por que non se fala tamén hasta Cesures, polo menos, o Padrón, que a Ría da Arousa chega hasta Arbón, máis arriba de Cesures. Tamén, o que vas a cair a vía, pois non sei se se podrá ou non, pero o asunto é que se vai avanzando, bueno, esta proposta vai en esa dirección, pois vamos a votar a favor. Muchas gracias, señor Mosqueira. Señor Domínguez, tengo palabra. Señor Mosquera, si yo estoy encantado que el señor Lores vaya a Santa María a un acto organizado por el arzobispado para conmemorar los 100 años de la aparición de la Virgen. Tendría que hacer más, tendría que colaborar más, ir a más actos de estas características. Yo estoy encantado. Ojalá colaborase más con estas instituciones que hacen tanto, no solo del punto de vista religioso, sino por el punto de vista turístico. Y mi primera moción, o de las primeras que presenté aquí en el Concello de Pontevedra, fue sobre eso y votaron en contra. O sea, que no venga a decirme, estoy encantado que el señor Lores vaya... Tenía que ir más con los arzobispos y a la Iglesia, cogérmelo así. Bueno, en cuanto al señor Puentes, mire, los fondos se transfirieron al mercado porque se perdían, como han perdido 200.000 euros recientemente porque no pidieron servicios sociales en el Concello, como han perdido 2 millones de euros recientemente para el destape del Gafos, o como perdieron 1 millón de euros en las piscinas de Lérez. Es decir, lo que hicieron fue modificarlos porque los perdían porque se retrasaron y no lo hicieron en tiempo y forma. Yo entiendo que el Partido Socialista tenga que presentar así mociones un poco a correr en la situación y en la deriva en la que están en estos momentos. Porque yo ya les digo que hasta me pierdo con todos los líos, todos los escándalos que hay en el Partido Socialista. Ahora incluso más cerca. Parece ser, por lo que dice la prensa, que hay un lío gordo en la Diputación de Lugo y que hay además una división. Yo no sé en qué lado está usted. Sé que hay 2 concejales aquí que han votado a favor de un manifiesto y sé que hay un eminente miembro del Partido Socialista de Pontevedra que no lo ha votado y otro eminente miembro de la provincia de Pontevedra que tampoco lo ha votado. No sé si usted sabe cuáles son esas 2 personas. Por lo tanto, creo que hay marejada. Y por eso traen ustedes aquí estas mociones de este tipo para, como la Diputación va con la Vía Verde, vamos a pedir que la haga muchísimo más. La vamos a hacer. Hay un compromiso absoluto de la Diputación de Pontevedra con la Vía Verde. Pero es verdad que el tramo que usted está diciendo, y que lo ha dicho el señor Mosquera, cuando le tengo que dar le doy, pero cuando le tengo que dar la razón también se la tengo que dar, hay metafóricamente, se entiende, claro, pero se entiende que hay, bueno, pues desniveles demasiado elevados que no coinciden con el trazado óptimo para la Vía Verde. Y por eso, desde el Concello de Pontevedra, vamos a abstenernos para que se facilite esta moción, porque hay un compromiso claro, sincero, rotundo y económico incluso, con la elaboración de la Vía Verde para que se haga realidad.
no porque presenten ustedes mociones, porque lo siguiente no sé qué va a ser. Si la Diputación hace la Bienal, ustedes van a pedir que sean 3 bienales más. No, las cosas se hacen y se hacen en término y forma porque ustedes no supieron hacerlo en tiempo y forma como tantas y tantas cosas. Y a mí me duele especialmente esos 200.000 euros que ustedes han perdido en servicios sociales en el Concello porque alguien se olvidó de pedir los fondos. Yo no sé quién será el concejal encargado, pero olvidarse de pedir fondos a la Xunta de Galicia y perder 200.000 euros, que luego dicen, no, lo hacemos con fondos propios. Sí, han perdido 200.000 euros. No tiene mayor sentido. Por lo tanto, nuestro compromiso con la Vía Verde, sí, la forma en que usted lo ha expresado y el sitio por donde usted lo dice no es la mejor, nos abstenemos para que se pueda facilitar, pero desde luego arreglen primero el lío interno y luego presenten mociones un poco más serias. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Domínguez. Señor Puentes, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. A verdade é que, señor Domínguez, escoitala vostede, eu creo que lle saca incluso a Sor Lucía a vontade de facer milagros, porque é absolutamente soporífero e absolutamente incongruente, non? Eu non vou entrar na batalla de perder fondos europeos, pero eu supoño que lle sona de algo Ponte Laboral e que lle sona de algo ese proxecto que tiña vostede entre mans na Diputación de Pontevedra para algo, non para facer vías verdes, nin para reparar camiños nin botar asfalto, para traballar pola formación para o emprego das persoas que están en risco de exclusión social, que non eran tampouco 200.000 euros, eran 2 millóns de euros, que vostede perdeu, vostede renunciou e os que vostede non soubo executar. Por tanto, leccións de investimento de fondos europeos axustas. Primeiro aprenda, logo execúteos e logo danos leccións aos demais. E, ademais de Sor Lucía e ademais da Vía Verde, xa me extrañaba que non trouxera vostede aquí alguna cosita das que teñen que ver co Partido Socialista a nivel xeral. Mire, vou resumir moi facilmente. Sabe onde está o Partido Socialista de Pontevedra? Todos, desde o militante número 1 hasta o último da Agrupación Socialista de Pontevedra. Está ao lado das víctimas, está en contra dos acosadores, está en contra das persoas que teñen comportamentos absolutamente denigrantes e asquerosos por moito que sean socialistas ou da ideoloxía que sean. E por eso, todos os membros do Partido Socialista estamos facendo o que vostedes non fan na súa casa, que é un exercicio absolutamente transparente de condena dos actos vexatorios contra as mulleres. En iso estamos todos os homes e mulleres do Partido Socialista. Sabe onde non estamos? Onde están vostedes. Porque vostedes falan moito e encheselles moito a boca cando nos piden ao Partido Socialista transparencia e responsabilidade. Por certo, todos os militantes do Partido Socialista acusados destas cuestións hoxe están expulsados, sin ni siquiera existir unha denuncia na policía ou nun xulgado. Sabe onde están vostedes? Ten aí ao lado unha senadora do Partido Popular, a señora Pardo, que se senta todos os días no Senado ao lado dun señor que é senador por Ourense e que está probado e demostrado en sentencia xudicial que lle ofreceu sexo a unha muller a cambio de enchufala na Diputación de Ourense. Cantas veces denunciou a señora Pardo e vostede a ese senador que se senta ao seu lado todos os días e que un xuiz, non unha denuncia, un xuiz di que efectivamente lle ofreceu sexo a unha muller para poder enchufala na Diputación de Ourense. Dígame cantas veces a vostedes les causou repulsión que o seu partido e que os seus conselleiros e boa parte dos militantes do Partido Popular a un exconselleiro que non é que estea simplemente denunciado, que está imputado e do que sabían 5 meses que levaba imputado por agresión sexual a unha muller, lle fan el paseillo, le aplauden e lo jalean cando dimite da Xunta de Galicia. Por tanto, novamente, leccións déanolas cando vostedes apliquen ese mesmo criterio e ese mesmo raseiro na súa casa. Mentres tanto, evidentemente, os membros do Partido Socialista, moitos, a maioría, a inmensa maioría, estamos doídos, estamos frustrados e vemos con absoluta desazón que isto se teña producido. Pero, efectivamente, o machismo, desgraciadamente, non entende de ideoloxías. Hai machistas na esquerda e machistas na dereita. A diferencia é como se actúa ante eses comportamentos machistas, encubríndoos, jaleándoos ou expulsándoos do Partido Socialista. A marxe de que este portavoz e este Grupo Socialista e a Agrupación Socialista de Pontevedra entenda e reclame aínda máis contundencia e aínda máis accións para previr estes comportamentos dentro do Partido Socialista. Niso vai nos atopar sempre a todos e cada un dos militantes do Partido Socialista de Pontevedra. Nada máis e moitas gracias.
Moitas grazas. Sometemos o punto a votación. Votos en contra da proposta do Partido Socialista? Ningún. Abstencións? 10. Votos a favor? 14. 13. 13. E pasamos ao punto seguinte, que é de mocións urxentes, que non hai. Control e seguimento de goberno local, coñecemento de resolucións e decretos, non hai ninguna intervención. Dación de conta do decreto do alcalde acordando o contrato de emerxencia para inertización do depósito de gasóleo do edificio de Michelena, non hai intervención. Preguntas, non hai preguntas. Rogos, non hai rogos. Por lo tanto, boas festas de Nadal a todos e a todas. Se levántase a sesión.